días a todos. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria deste pleno co primeira orde do día, o primeiro punto, que é dar conta dos decretos dos mes de xullo e agosto de 2016. O segundo punto, que é dar conta dos decretos número 887 de 2016, do 30 do 6, o 905 do 1 do 7 de 2016, o 929 do 8 do 7 de 2016, o 982 do 21 do 7 de 2016, o 1078 do 31 do 8 de 2016, o 1098 do 7 do 9 de 2016 e o 1105 do 8 do 9 de 2016. E pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é a aprobación da concesión dunha subvención nominativa a favor da Asociación de Empresarios e Usuarios de Suelo Industrial das Pontes, de SEARA, e do convenio de colaboración entre o Concello das Pontes e a Asociación de Empresarios e Suelo Industrial das Pontes, SEARA, para financiar as actividades da asociación durante o ano 2016. Sí, bo día. O primeiro, bueno, dentro dos, como iremos vendo ao largo do desenvolvemento do pleno, os puntos ordinarios de sesión son concesión dunha serie de subvencións nominativas. Este ano hai unha novidade, unha diferencia con respecto a anos anteriores, donde o procedimento era a implementación do crédito das subvencións nominativas no orzamento ordinario e despois se aprobaban por decreto da alcaldía. Entendimos que eso era mellor cambiálo, precisamente para que non só se implementara o crédito, senón que despois, a hora da concesión, fora o pleno deste Concello quen tomara a decisión e explicar con absoluta claridade e transparencia o contido das mocións, das subvencións, por que se dan determinadas cuantías, en fin, que se abre o debate e podamos tratalo aquí con tranquilidade e transparencia. Neste caso, a primeira trátase dunha subvención á Asociación de Empresarios de Usuarios de Chan Industrial SEARA. Xa hai, se non recordo mal, cando menos 8 anos que vimos colaborando con esta asociación. Desenvolve unha importante laboura de asesoramento a emprendedores, seguimento dos proxectos empresariais, de colaboración nos primeiros anos de implantación dos proxectos, que cando, digamos, o emprendedor pode estar máis perdido, máis necesitado de colaboración, non só en materia económica, sino desde un punto de vista técnico. No expediente consta informe da técnica do servicio, onde xustifica a necesidade ou a utilidade pública ou interese de conceder esta subvención nominativa. Neste caso, vaise firmar un convenio por un importe de 20.000 euros, no que as actividades dentro do que pode ser a actividade ordinaria desta asociación, o Concello vai colaborar, evidentemente, nas que son de máis interese para o propio Concello, de interese xeral para os veciños das Pontes. E neste caso se trata dun asesoramento a emprendedores co personal propio da asociación, a consolidación de proxectos empresariais, tamén contando con personal propio da asociación, e, en último lugar, van prestar un servicio, neste caso, ao polígono de Penapurreira, redactando o plan de emerxencia do polígono. E isto, digamos, que son as actividades a subvencionar por parte do Concello en colaboración coa entidade SEARA para este ano. Intervencións? Sí, Césica. Bo día. Como ben dixo Toni, todos os puntos, ata chegar ás mocións, todos os puntos deste pleno son sobre as subvencións nominativas, diferentes subvencións a diferentes entidades. Entón, para empezar, gustaríame deixar claro que son as subvencións nominativas, porque a veces falamos no pleno, como entre nós coñecemos perfectamente o que son, pero igual a xente que nos ve ou os veciños non teñen claro o que son. Unha subvención nominativa é aquela que, dito rapidamente, se decide dar a dedo. Dase a dedo porque se considera que son asociacións relevantes, de interese, porque se considera que se ten que financiar dese modo e non doutro. Hai outro tipo de subvencións, que son as de concorrencia competitiva, nas que o que se fai é destinar unha bolsa de cartos
por exemplo, a deportes ou a cultura. Entón, destinase unha bolsa de cartos a deportes, as asociacións deportivas concursan, presentan proxectos, hai uns criterios, dependendo da puntuación que saquen, asignaselles unha cantidade ou outra. Nestas que vimos tratar hoxe, as subvencións nominativas xa levan decidido previamente cal é o importe que se vai a dar, cales son esas asociacións directamente que se van ver beneficiadas. Cada unha desas subvencións leva, por unha parte, un informe do técnico que lle corresponda, por exemplo, do técnico de deportes. Neste caso, leva informe da técnica de, bueno, non sei se de emprego, industria, non sei como a considerades, pero, bueno, leva informe desa técnica. Levan, por outra parte, un informe dos servizos de intervención, no que se fai constar se se cumplen todos os requisitos legais que hai establecidos. En todas estas subvencións que imos tratar, en todas hai algunha deficiencia, algunhas son de carácter leve, intervención amosa os seus reparos nesas que poden ser de carácter leve, en outras que imos tratar que considera que son de carácter máis grave, aparecen reparos suspensivos. Neste caso de Seara, é incontestable que é unha asociación, tal e como pon o informe técnico, que é a única que existe no Concello estas características. Xa se viña subvencionando en anos anteriores deste mesmo modo, cunha subvención nominativa. No que aparece no informe de intervención, aparecen dous reparos, por decirlo de alguma maneira, dúas irregularidades que non se consideran de carácter grave, senón sería un reparo suspensivo. Nestos reparos o que se di é que non está xustificado porque se financia o 100% do proxecto, porque a lei en diversos aspectos pon que non se debe financiar o 100% cando hai achegas de outros lugares, sobre todo, e tamén que non se deposita unha fianza. Isto da fianza é algo que aparece legalmente cando as subvencións son prepagadas, é dicir, cando se dan os cartos e despois se xustifican e non ao revés. Estos dous reparos van a ser algo que se vai a repetir noutras subvencións, xa digo, son de carácter leve. Neste caso vaise prepagar o 80% desos 20.000 euros, van poder xustificar a actividade que fixeron dende principio de ano, non dende agora, dende o día 1 de xaneiro. Nos consideramos que co tempo que se tivo para elaborar todos estes convenios, dado que é unha subvención que xa se deu outros anos, e dado que é unha entidade que parece, en principio, que non tería problemas en depositar un aval ou que conseguir un aval, entendemos que unha asociación deste estilo, o Concello podería incluso xestionar con algunhas entidades este tipo de avais para as asociacións que eles deciden que a dedo van a levar subvencións. Nós neste caso consideramos que sí é unha entidade importante, que nos parece adecuada esta concesión, pero ao non cumprir estrictamente todos os requisitos legais, nos ímonos abster. Estupendo. Moito didactismo para ao final justificar unha abstención. Perfecto. Pero eu tamén me gusta ser didáctico e vou ser tamén moi claro e explicar as cousas. É dicir, o da subvención a dedo, bien, é unha maneira de explicalo. Ahora, ti tal como explicas, pode parecer que unha subvención nominativa pode ser ilegal ou que non la sacamos do peto. Unha subvención nominativa é perfectamente legal, atendendo a situacións de excepcionalidade, singularidade ou interese público. Ti mesma dis que no informe da técnica, que non sabes quen é, pero o pon ben claro, administrativa da área de emprego e turismo. Perdón, sí que sei quen é, pero non sei a que área estaba de... O pon, eu teño aquí, igual que o teño eu, telo ti, administrativa da área de emprego e turismo. Pois non parece que, dicindo unhas cosas claramente, por ser didáctica, e outras non sei quen é, pois damos a entender determinadas cousas. Entón eu tamén quero ser didáctico e claro. Primeiro,
as subvenciones nominativas son perfectamente legais, por razóns de singularidade, excepcionalidade e interese público. Neste caso, hasta ti o dixeches, é a única asociación que existe destas características neste Concello. Polo tanto, hai unha sección de singularidade. Non podemos sacar unha liña de subvencións en concorrencia competitiva, que efectivamente, o explicaches adecuadamente, cando hai varias asociacións que poden ter un ámbito de actuación similar ou igual, e, polo tanto, todas entran, digamos, no mismo lote de subvención e teñen que competir entre elas por un montante económico. Neste caso, cando hai unha sola asociación, entenderás que non ten ningún sentido sacar unha línea de concorrencia competitiva cando hai unha única asociación. Polo tanto, hai unha situación de singularidade manifesta e por eso se dá unha subvención nominativa. Incides nos reparos, advertencias que fai a intervención municipal e que efectivamente se repiten en todos os informes. Pero esas advertencias os reparos podes entendelas e asumilas literalmente, e decir que a interventora ten razón, ou podemos aquí, que para eso adoptamos a decisión deste ano e en vindeiras anos mentras calquera actividade, sino que evidentemente, no caso que estamos tratando, que é a Asociación de Usuarios de Chan Industrial Seara, se convenia dentro da múltiple actividade que pode ter esa asociación e que excede o ámbito xeográfico do Concello das Pontes. O Concello das Pontes convenia unha serie de actividades que son de interese para o Concello das Pontes. O mellor, actividades que fai con empresarios da comarca, que non son de interese directo para o Concello das Pontes, é bon que esa entidade, e seguro que así o fai, pida outro tipo de subvencións. Evidentemente, o Concello convenia as actividades que son de maior interese para o Concello. Neste caso son tres, que son asesoramento a emprendedores, consolidación de proxectos empresariais e a redacción dun plan de emerxencia ao polígono de Penapurreira. Isto é o 100% da actividade da asociación? Non, pero nin desta nin de ninguna outra. Por tanto, non concordo con ese reparo ou advertencia que fai a interventora. Por outro lado, diste o tema do aval. O tema do aval non é ninguna novidade. Legalmente, hai no que pedir xa dende hai anos, pero non só a esta asociación, non só as que van non só as entidades que levan unha subvención nominativa, sino as de concorrencia competitiva tamén hai que pedir. Pero isto faría, e concordarás conmigo, eu non sei que tipo de información manejas ti, a mí non se me ocurre decir que esta asociación seguramente non ten ningún problema para obter un aval. Eu non sei se o ten ou non o ten, non vou ser tan atrevido, non conozco tan polo miúdo os intríngulis económicos, a situación económico-financiera de cada unha das asociacións. Pero si o que teño claro é que pedir un aval non é unha cuestión tan simple. E concordarás conmigo que se aquí estamos para facilitar a actividade de todo tipo de asociacións culturais, deportivas, veciñais, de todo tipo, e empezamos ou levamos esta exixencia ao extremo de que a todas ou a meirande parte do tecido asociativo lle pedimos aval, pode ocurrir que ti se vas a unha asociación de veciños, un club deportivo, me dá igual a directiva e de repente piden unha subvención en concurrencia competitiva e lle tocan, por poñer unha cifra redonda, 10.000 euros, e resulta que teñen que avalar ou pedir un aval polo 120% da cantidade que se lles prepaga, pero non, ainda que se lles prepague o 80% ou o 60%, terían que pedir o aval pola totalidade. Pois ao mellor haberá moitas directivas das asociacións, dame igual, veciños, clubs, que digan, mira, si vamos por aí, a mí non me interesa a subvención, aí vos quedan as chaves do club, levade o vos. Non sei se iso vai ser así ou non, pero entenderás conmigo que pode ser un problema, porque pedir un aval non é chegar ao banco e firmarme un papeliño, sino que haberá xente que teña que poñer, ou directivos que teñan que poñer a disposición do banco, pois ao mellor patrimonio personal, que teñan que ir ao notario a firmar, é un procedimento dende logo farragoso. Non sei se é tan sinxelo como ti mo pintas, pero que teño claro que si aquí concordamos entre todos que vamos a levar isto ao extremo e que llevamos a pedir aval a todas as asociacións, pois ao mellor nos encontramos na tesitura de que a mitade ou unha parte do tecido asociativo pontés desaparece. Por tanto, este tipo de advertencias, que si é certo que fai a interventora, non é doxe, sino que é de outros anos, o mellor temos que poñer de acordo en ver se o levamos adiante, esa exixencia ou non, porque podemos ter ese problema que eu penso que é evidente. A partir de aí,
Non quero perder a perspectiva do punto de orde do día do que estamos falando, que neste caso a concesión dunha subvención nominativa por razóns perfectamente legais e perfectamente explicadas no informe, e que pido, evidentemente, como pediremos por resto, o voto favorable do Pleno da Corporación. Ben, eu creo que agradezo que me digas que son didáctica, creo que vou ser didáctico. Eu creo que en ningún momento dixen que non fose legal. Os reparos que fai a intervención tamén deixei claro que son reparos de irregularidades que non considera que sexan suficientes para un reparo suspensivo. Creo que entende tamén a intervención, e eu tamén, invitar a estas asociacións. É complicado facilitar a actividade cando se está dando unha subvención deste estilo no mes de setembro, que supoño que entre uns trámites e outros probablemente ata finais de setembro non a cobren, para unha actividade que xa teñen que ter prácticamente desenvolvida, porque a xustificación tamén ten que estar entregada antes de que acabe o ano. Entón, o de facilitar a actividade sería moito máis lóxico se a cousa fose en tempo e forma, cos orzamentos e como se tiña que facer. Entón, tampouco sexamos, aquí podemos decir o que queiras, pero a realidade é que lles estás complicando ti mesmo esa actividade cando traes estas subvencións a estas alturas. Sí, pois eu lles complico, pero mira, precisamente a conformación deste tipo de expedientes con actitudes, como pode ser a túa, que ou me ven o expediente planchadiño e impecable, ou eu, desde logo, non me vou a mollar, porque me viene mal. Se esa é a túa actitude, a nosa vai ser outra. Estou explicando moi claramente que a conformación deste tipo de expedientes non é fácil, cada vez é máis difícil, e con determinadas actitudes, pois é complicadísimo, porque aquí volvo ao mismo, ti falas de reparos ou de advertencias, eu prefiro advertir de advertencias ou falar de advertencias ou opinións ou interpretacións que fai a intervención municipal. E precisamente aquí vimos este pleno a falar de todo isto e podemos acordar que determinadas interpretacións ou recomendacións que fai a intervención, eu che acabo de poñer un exemplo bastante gráfico que se o levamos ao extremo, pois pode complicar moito o desempeño de determinadas actividades por parte de moitas asociacións do pobo, como é a consecución dun aval, que ti dis que para unhas asociacións pode ser moi fácil e para outras moi complicado. Pero, bueno, eu neses tipo de xuicios de valor non me atrevo nin a entrar. Entendo que será complicado para todas. E entonces podemos acordar entre todos que este requisito non vamos a pedir. Dende logo, se a toda agora non se pideu, o que non vamos facer agora de golpe e porrazo é pedilo, por moito que o diga a intervención. Entón, nosotros vamos, incluso con esta advertencia, vamos a tirar para diante con todas estas subvencións. Se a vosotros, ou neste caso a ti, che sirve de excusa ou de amparo para optar unha posición cómoda e colaborativa de decir, pois me absteño porque me viene mal, pois perfecto, a cada un. Nosotros vamos a votar a favor. Ahora, si nos podemos reunir e falar e dicir si de ahora en diante nos poñemos legalistas ou levamos o tema ao extremo, como parece que che gusta neste caso a ti, que decir, si me ven o expediente planchado e sin ningún sombra de duda, pois entonces apoio. Pois podemos decir, bueno, pois vamos a reunirnos e entre todos decidimos que a partir de ahora se lle pide aval a todo o mundo. Pero temos que ter claro que se acordamos ou tomamos esa decisión e tomamos entre todos si é legítima e o mellor de cada futuro, porque as cousas se poñen máis complicadas e parece que cada vez se poñen máis complicadas a hora de conceder subvencións, pois temos que acordalo. Pero tamén temos que ser claros e falar claro e explicárllelo con tempo ás asociacións, non é só acordado entre nós, sino tamén explicarlo e ser didácticos con quen recibe as subvencións. E se ao todo agora recibiron nunhas condicións e non sei se o aval, se nosotros agora pedimos aval a todas, non só as nominativas, sino as de concorrencia competitiva, pois entendo que sería un problema e grave para unha maioría das asociacións. Nos reunimos, concordamos que de ahora en diante, pois todas teñen que aportar aval as que lles toque, que son a partir de, creo, se non recordo mal, son subvencións a partir de 3.000 euros, pois entendo que deberíamos implantar, falando con tempo co tecido asociativo, de cara ao ano que ven. Sí, Kiko. Non, eu podo contestar porque Última intervención, vamos a levar un orden porque como ademais estamos a falar todos os puntos da orde do día son temas denominativas, como vai a ser moi reiterativo,
se vai a continuar falando desto, vamos a Eu facer os pediríache turnos. porque eu creo que nesta discusión Non inicial hai probablemente pasaremos xa de moitas cousas que na Vale. seguinte xa non trataremos. Vale, último turno de palabra, e vamos a facer así, sí? O que non che vou permitir é que nos culpabilices a nós do retraso nas subvencións, porque os responsables de traer os orzamentos a este pleno son quen goberna. E os orzamentos viñeron en que mes? En xuño, verdad? Bueno, 6 meses, bueno, máis de 6 meses de retraso do que deberían vir. E despois tardouse 3 meses en presentarnos os convenios e os informes das subvencións que foron presentados, non me lembro exactamente o día, terá len por aí seguramente a acta da comisión, pero a primeira semana deste mes, creo recordar, que foi cando se fixo a comisión. E para máis inri nesa comisión fixemos preguntas que non foron contestadas e que se nos dixo que, bueno, que xa se contestaría no pleno. Preguntamos nesa comisión sobre se existían outro tipo de informes sobre determinadas subvencións e díxosenos que estaban pedidos. Así que ti que agora estás dicindo que teremos que sentarnos, que teremos que mirar, que teremos que tal, tivemos 9 meses deste ano para facelo, e senón estos 3 meses dende que se presentou o orzamento ata agora, porque polo menos este grupo non tivo acceso a ningún convenio, a ningún tal, antes dese día da comisión que tivemos con a lei. E ese é o problema. Perfecto. Non me mezcles cousas que non teñen nada que ver, porque entonces un ano no que non aprobamos orzamentos, sabes que non aprobamos todos os anos, moitos anos, ou algúns anos traballamos con orzamentos prorrogados, seguindo o fío da túa interpretación, non habería subvencións. E sabes que eso non é verdade. É dicir, non me mezcles a tardanza cos orzamentos, que é a que co tema das subvencións que non ten nada que ver. Porque senón, cando hai uns orzamentos prorrogados non habería subvencións. E iso non é así, verdad? Bien. Sabendo que eso é así, ti podes derivar por donde queiras. Pero ao final é como estar dando excusas de mal pagador para justificar unha abstención. Perfecto. Se aquí cada un, oye, pues nos explicamos. Nosotros, este equipo de goberno, con toda a tardanza e con todos os peros que traen as subvencións, o que estamos dicindo é que nosotros as vamos a levar adiante. Por que? Porque aquí do que se trata é de colaborar, ou de axudar, ou de manter o tecido asociativo local, como a toda hora. Non estamos pedindo, nin máis nin menos, as advertencias ou reparos, como digo, neste caso, da subvención que estamos tratando, son interpretacións que fai a intervención municipal coa que podemos concordar ou non. Desde logo, non son advertencias de legalidade ou reparos suspensivos que impidan levar adiante ou votar a favor desta subvención. Nosoutros, simplemente, como expliquei, a intervención municipal interpreta que estamos financiando o 100% da actividade, cando é obvio que non é certo. E, polo tanto, se esa é a excusa, ou a excusa é o aval, que a toda agora nunca se exixeu, pois son advertencias ou interpretacións que nosoutros non fan que non levemos adiante as subvencións. Por tanto, este equipo de goberno vai votar a favor e nos gustaría que o resto de grupos fixeran o mismo. Kiko. Bueno, bons días a todos e a todas tamén. Bueno, primeiro, agradecerlle ao grupo de goberno que cambiara de opinión, tampouco sabemos moi ben cal é o argumento, non? A causa, a xustificación, pero bueno, que cambiara de opinión e decidira traer as subvencións nominativas a pleno, non? Porque hasta agora non se facía desa maneira, tal e como dixo o propio concelleiro de Facenda, pero agora hai un cambio de opinión e decidese traer aquí a pleno, non? Bueno, a nós parecenos correcto que se faiga así, porque ademais vai nos a permitir expoñer o noso posicionamento aquí de forma pública tamén. Vai a permitir tamén escoitar argumentos por parte daqueles que voten a favor, non? E, ao mesmo tempo, vai a permitir que esos argumentos quede constancia deles, tanto por escrito como en grabación en imaxe e son tamén, que iso tamén é interesante, non? O que sí é un pouco chocante, que tanto este exercicio de transparencia, que parece que foi así pois un exabrupto por parte do grupo municipal de goberno, pois choque un pouco co que ocorreu hasta agora, donde en algúns destes convenios de subvencións nominativas nós, como grupo de oposición, tiñamos pedido información e non se nos suministraba ninguna, e agora de repente
pois aparecen no pleno. Choca ese criterio de transparencia ahora tamén, cando nos, despois de ter unha reunión, creo que foi a principios de agosto, o día 5, creo, non? Cando falamos da conta do exercicio pasado, en esa comisión especial de contas, o propio concelleiro de Facenda permiteu xa aos grupos da oposición acceder aos expedientes de subvención nominativa. Preguntamos por eles, dixeches que se estaban confeccionando e que a medida que se foran preparando iríanse baixando e poñendo a disposición dos grupos da oposición. Creo que eso foi o que dixeches en esa comisión e nós, pois tomando directamente as túas palabras, viñemos a consultar en reiteradas ocasións estes expedientes. Por parte dos técnicos decíase que non estaban confeccionados, que había que esperar, pero o día 18 de agosto dixéronos que xa estaban listos e nós fomos a consultar esos expedientes. Eu, persoalmente, fun a consultar esos expedientes. E a miña sorpresa foi que por parte da hoxe alcaldesa en funcións, creo que ese día tamén estaba a alcaldesa en funcións, se me retiraron os expedientes dicindo que aínda había que miralos e non sei que facer cosas máis. Na comisión que tivemos a finais deste mes para falar destes expedientes, preguntei directamente que cambios ou se houbera algún cambio nos expedientes desde o día 18 de agosto e o que se me contesta é que non. Non houve ningún cambio desde o 18 de agosto hasta o día que tivemos a comisión. Hasta o día que tivemos a comisión. E a acta así o reflexa. A acta desa comisión así o reflexa. Non sabemos tampouco, entonces, cal foi o criterio para retirar da consulta que estaba autorizada polo Concelleiro de Facenda por parte da alcaldesa en funcións, que os igual non lo pode explicar tamén. Sí, explico yo ahora mismo. Termina, despois xa te explico eu rapidamente. Se queres explicarlo ahora non teño problema ningún. No, sigue, non te quero interrumpir. Bueno, eso por un lado. Segunda cuestión tamén que nos queremos deixar constancia. Si tiveramos ocasión de falar puntualmente de cada un destes convenios por separado, pois a noso posicionamento probablemente fose distinto do que vamos a ter hoxe aquí. Distinto. Pero en este momento vos estades poñendo ao mismo nivel, do mismo raseiro, as 5 entidades que aparecen aquí con convenios nominativos. Para nós hai diferencias. Pero o feito de traelas como as traedes todas, pois obliga tamén a variar os criterios en función da información da que se dispón. E máis, nós nesa comisión onde estaba presidida por Alén, solicitamos tamén que se incorporara informes sobre o cumprimento de subvencións nominativas anteriores, dos convenios anteriores, de cada unha das entidades que aquí aparecen, de cada unha das 5 entidades. Non se fixo eso. Nós, polo menos, non dispoñemos en este momento desa información. E era algo que aparece tamén na acta desa comisión que nos pedíamos. Por que o pedíamos? Porque nos podía tamén axudar a ter máis criterios a hora de establecer o noso posicionamento. Porque de algunha delas conocemos esas justificacións de exercicios anteriores e conocemos tamén como están en marcha expedientes debido precisamente a irregularidades en esas justificacións. Claro, en este momento, como digo, vos obrigades a que as 5 entidades teñan que ser tratadas da mesma maneira tamén. Por lo tanto, iso vai a variar os nosos criterios e vai a variar tamén o noso posicionamento, que, de outra maneira, podría ser distinto. Si nos ocupamos ahora xa da primeira subvención nominativa, que é de Seara, donde xa se explicou cal era a idea, nós non vamos entrar no tema dos informes da intervención, non vamos entrar tampouco no tema do financiamento do porcentaxe, aínda que sí sería interesante. Gústame moito o criterio do concelleiro de Facenda, agora falamos de legalismo, noutros plenos o legalismo pasámoslo polo forro, eso depende, sempre o antollo e segundo o prisma que lle interese ao propio concelleiro. Podémonos referir a outros asuntos e ver tamén que ese legalismo en outras ocasións pásalo por donde che dá a gana directamente. Claro, se falamos do porcentaxe de subvención, aí dis
que evidentemente non se vai a subvencionar o total das actividades. Bueno, esa é a túa apreciación, porque se un collo expediente, que estamos a falar agora, o de Seara, e colla memoria, un entende que o que está facendo Seara é para o que se pide o convenio. Non aparecen outras actividades distintas, non aparece un orzamento de ingresos e gastos que o poida xustificar, como tampouco aparece un orzamento de ingresos e gastos que poida xustificar este coeficiente do 100%. Non aparece. E máis, nós aí temos varias dúbidas. Diz que para o grupo de goberno é interesante apoiar este tipo de actividade cando a propia proposta que presenta a entidade é a da promoción económica do Concello das Pontes. Ese é o título. Promoción económica do Concello das Pontes. Home, hasta onde nós chegamos, o Concello parece ser que ten un Instituto Pontés de Promoción Económica. Entonces, hai unha certa incompatibilidade. Resulta que o Concello ten creado un organismo que se encarga de promocionar económicamente este Concello e o que vai a facer agora é conveniar con unha entidade para que promocione económicamente este Concello. Un dos dous sobra. Ou sobra o IPEC ou sobra o convenio con Seara, evidentemente. Por outro lado, o que aparece no convenio é que se van a asesorar emprendedores e darlle continuidade tamén á consolidación de proxectos empresariais. Eso é o mesmo que figura na página do IPEC. Exactamente o mesmo que figura na página do IPEC. É dicir, é unha función que, segundo aparece na página oficial, está a desenvolver o persoal do IPEC. E ora aquí vamos a convenialo tamén con outra entidade. Por certo, para estas dúas actividades vaise a conveniar salarios do persoal de Seara. Concretamente, para a actividade de emprendedores, de asesoramento a emprendedores, vanse destinar 7.000 euros e para a consolidación de proxectos empresariais 4.000 euros. E di claramente que sería para os soldos e seguridade social do persoal propio de Seara. Bueno, sería interesante, cando menos, unha justificación de por que 11.000 euros. Desconocemos cal é o salario total, o custe total desa persoa, pero si nos gustaría saber cal é a porcentaxe de dedicación que lle vai a ter, para saber se eso se axusta a este importe económico que aparece aquí. Evidentemente, se lle vai dedicar ao 100% do seu tempo, pois teria se lle que abonar o 100% do seu salario e coste de seguridade social. Pero, hasta onde non sabemos, tampouco é actividade exclusiva dese persoal, sino que terá outra. Logo, debería de justificarse tamén. Pero, bueno, o máis chamativo de todo xa é cando que se convenia é a redacción do plan de emerxencias do Parque Empresarial de Penapurreira. E iso convenianse 5.000 euros, non para que o faiga a propia entidade, non para que o redacte Seara, sino para que Seara contrate a outra empresa para que o faiga, a unha consultoría para que redacte ese plan. Home, si ese é o interés deste Concello, si esa é a singularidade que ten esa empresa, ou perdón, esa asociación para facer estas actividades, o mesmo pode facer o Concello, ou non é quen o Concello de contratar tamén servicios públicos. Non contratou xa o Concello, por que o ten que facer unha organización externa ao Concello? É unha subcontratación dunha subcontratación. Non sei se ese término é moi legalista desde o punto de vista do concelleiro de Facenda. E respecto do aval, é certo, nunca se pideu aval, nunca, hasta este ano, a unha entidade. En este ano hai unha entidade que presenta aval. O cal, ou ben se está facendo unha discriminación con respecto a esa entidade negativa, ou ben se está discriminando positivamente ás outras entidades. Algún criterio debe de haber. En calquera caso, estaríamos falando que esta entidade, Seara, tería que presentar un aval de 19.200 euros. Unha entidade empresarial que, según consta na memoria, ten 60 socios, na súa totalidade empresas, e que ten tamén outro tipo de ingresos. Non sei se iso é difícil ou fácil, ou se o tería que facer ou non. Desde logo, desde o punto de vista legal, tería que presentalo. Pero, bueno, como hasta agora nunca se fixo, pois
igual tampouco sería necesario en este caso pedilo, non? Pero insisto, hai outra entidade a que así se exixe, non? Por lo tanto, hai certas contradiccións. Por certo, decir tamén que a hora de subvencionar ou de conveniar os gastos xerais, a nós descolócanos a porcentaxe que se utilizan aí, non? Porque nós temos entendido que en calquer orzamento os gastos xerais sole ser o 10%. O 10%. Bueno, vos metedes por aquí de gastos xerais unha porcentaxe bastante máis elevada. Non sei se iso será interesante tamén sabelo ou non. E por outro lado, decirvos que tedes que corrixir tamén a proposta de acordo, porque están mal numerados os puntos. Falta vos o punto 2, saltades directamente do 1 ao 3. Non sei se iso tamén é importante, pero si sería necesario que o corrixiredes. Igual iso foi o que se mirou o día 18 de agosto, pero pasou por enriba tamén. Sí, un segundo, Toni, xa che dou a palabra para que contestes, pero voulle contestar aquí coa esas afirmacións que está a facer. Efectivamente, a vos dixos que se estaban tramitando os expedientes e que unha vez que estiveran finalizados que os poderíades ver. Igual que podedes ver calquer outra documentación que solicitades. Ese día, para que o sepa todo o mundo, ese día os expedientes acababan de ser baixados do Departamento de Intervención. A interventora os pasa á secretaria deste Concello, que ese día concretamente non estaba. Non recordo se estaba de días libres ou estaba de vacacións, pero recordo perfectamente que a secretaria ese día non estaba. E os expedientes se atopaban no despacho da secretaria, porque así yo dixera eu, a interventora, que baixara os expedientes, porque despois xa revisábamos os expedientes, os víamos, e víamos se faltaba algo, e os comentábamos con ela. Deixou os expedientes e ti viñeche polo Concello. Subiche a falar coa interventora e a interventora che dixo que, por orden miña, baixara os expedientes ao despacho da secretaria para, entre outras cosas, que os vira a secretaria e que os poidéramos revisar o grupo de goberno e comentar se había algún inconveniente e saber exactamente, coñecer os expedientes, porque nos os descoñecíamos, non viramos aínda os informes que estaba a incorporar ou que incorporara xa a interventora. E ti baixache a secretaría e lle dixeche a unha das funcionarias que che dera os expedientes, que xa falaras que a interventora e que che facilitaran os expedientes que se atopaban no despacho da secretaria. E estabas vendo os expedientes. Entonces eu acudo á secretaría, non recordo que, creo que a facer unhas fotocopias, e ti estabas fotocopiando expedientes. E eu vin que eran os expedientes, entón me sorprendeu e digo, pero estes son os expedientes das subvencións? E me dixeche, sí. Digo, pero que non os vimos todavía, non están aínda mirados, nin revisados, nin nada. E tú me dixeche, bueno, só estou mirando un deles, non vin os outros, se queres podes leválos. E xin, claro, é que de feito eu non os vin, acaban de ser baixados e o grupo de goberno non coñece aínda os expedientes, seguramente poden faltar algunhas cousas, faltan informes, nin os revisara a secretaria, nin os revisáramos naide do grupo de goberno e ti accediche a eles. Entón, collín e me levo os expedientes porque me vou a poñer a revisar os expedientes e logo a comentar cos compañeiros, entre todos, ver os respectivos expedientes. E iso é todo. Calquer outra interpretación que ti faigas é a túa interpretación. Esa é a verdad. Creo que é lóxico que os expedientes os vexamos nós, porque somos quenes estamos tramitando os expedientes e acababan de ser baixados. Descoñecíamos se todavía si xa estaban completos ou estaban incompletos, faltaba algunha cousa ou tiñamos que facer algún trámite a maiores para incorporarlos. E ademais ese mesmo día che dixen, en canto revisemos, non te preocupes, que xa se vai a convocar a correspondiente comisión informativa, como así foi. Entón, aclarado eso, creo que non hai ningunha duda, e se as tes,
pois quédate con elas, porque eu non che vou a dar máis explicacións ao respecto, pola sencilla razón de que non hai máis explicacións. Esa é a verdade, eso é o que ocurriu. Ti fuche a buscar eses expedientes e tiveche acceso a eles sin solicitalos previamente e, bueno, quizáis me atrevería incluso a decir que abusando un pouco da boa fe tanto da funcionaria que estaba en ese momento en secretaría e foi a buscar os expedientes ao despacho da secretaria do Concello, como da propia interventora que che dixo que sí, que ela finalizara o seu traballo e que baixara os expedientes ao despacho da secretaría. Toni. Non che podo contestar agora? Non hai ninguna contestación, eu xa che contestei, ti fixeche unha... No meu turno de palabra me digo que quero. Estou falando eu, ti fixeche unha alusión a eso, non é a primeira vez que a faz, entón é o único que quero, non explicarcho a ti, non che vou explicar a ti, pero sí, que xa que faz esa alusión, o fixeche públicamente, e o volves a facer agora no pleno públicamente tamén, pois que quede claro cal é, como foi e cales foron as circunstancias, nada máis. Toni. Ben, decía Kiko que cambio de criterio, que non se fixo nunca, pois non se fixo nunca, pero nin estando nós, nin estando vos, cambio de criterio, non é que haiba cambio de criterio, é que as cousas se facían de determinada maneira, desde logo de boa fe, sin ir máis aló, e cando por parte da oposición, ben seña de palabra ou de obra, pois se utiliza as subvencións nominativas con intereses non sei de que xa se falará máis adiante, imagino, cando toque, pois é evidente, como este equipo de goberno non ten absolutamente nada que ocultar á veciñanza, pois entendemos que é ir un paso máis alá, en vez de que se aproben as subvencións nominativas por decreto da alcaldía, para que non se pense que é unha serie de actividades, e ao final o que ven aquí, non o que pon na memoria da asociación, é, e o pon ben clariño, financiamento programa de asesoramento a emprendedores, consolidación. Viña na memoria. Evidentemente, as asociacións presentan as súas memorias, que é, como sempre, unha carta aos Reis Magos, e despois, en conversacións coa asociación, se acorda conveniar o que dé máis interés para o Concello. Entón, unha cousa, o que ven na memoria, e veremos que nas seguintes subvencións pode pasar o mismo, que na memoria ven unha cousa, ou veñen uns orzamentos, e despois no convenio, o que se convenio, que se ven a aprobarse aquí, é outra. E por que veñen motivados os cambios? Pois que entendemos que o que financia o Concello e que dé máis interés para os veciños das Pontes, que non é en ningún caso o 100% da actividade, porque como ben ti dis que aquí veñen unha serie de asesoramento a emprendedores, salario de seguridade 7.000, consolidación de proxectos 4.000, 11.000. Claro, pois evidentemente é obvio que esta persona fai outras cousas e, polo tanto, só se lle paga a parte do salario que vai dedicar a isto que o Concello convenia, pero é obvio que esa persona que traballa, ou ese técnico que traballa para esta asociación, pois ten outras labores, polo tanto, unha vez máis, é obvio que o Concello non financia o 100% da actividade. O plan de emerxencia, evidentemente que o pode contratar directamente o Concello. Por que se fai así? Porque esta é unha asociación de usuarios de solo industrial das Pontes. E o plan de emerxencia é, neste caso, do polígono de Penapurreira. Se o contrato eu, ao final teño que reunirme con Seara e cos asociados de Seara para coordinar os traballos, ver que é máis interesante para os usuarios de solo industrial. Entonces, e despois os problemas ou as tardanzas en contratar que temos neste Concello. É máis áxil tratalo cos interesados, cos que van facer un plan perfectamente adecuado, axeitado, coordinado á legalidade, pero axeitado tamén os intereses dos usuarios de chan industrial. Entonces, Seara o contrata, o coordina e fai algo axeitado aos usuarios, que se é bon para os usuarios de chan industrial, pois será bon para o polígono de Penapurreira, será bon para a xeración de postos de traballo, etc. É máis práctico, é máis áxil, simplemente por eso, pero tampouco hai nada extraño, non hai absolutamente nada extraño. E despois, falábamos do tema dos gastos xerais e o porcentaxe axeitado, non. Se non me falla a memoria, que me pode fallar perfectamente,
se permite o financiamento de ata o 60% dos gastos xerais, por lo tanto non hai nada extraño tampouco nisto. Unha vez máis, estamos falando da primeira subvención que traemos nominativa a este pleno, que é a de usuarios de chan industrial por valor de 20.000 euros. Este equipo de goberno vai votar a favor e me gustaría que a oposición fixera o mismo. Primeiro, a respecto do procedimento, volvo a dicir o mesmo, seguín exactamente os pasos que me dixo o concelleiro de Facenda. Exactamente esos pasos. O concelleiro de Facenda, repito, na Comisión Especial de Contas, dixo: vanse estar elaborando esos expedientes e a medida que se vayan instruindo, vámonos ir baixando. Intervención vámonos ir baixando. E estaba a intervención en esa reunión e estaban outros grupos políticos tamén. Eu, a partir de aí, fixen exactamente o que dixo o concelleiro de Facenda. Nin máis, nin menos. Despois, se se quere interpretar de outras maneiras, e do que falamos e deixamos de falar nesa conversa, bueno, son as túas palabras as que das aí, como evidentemente tampouco está grabado, pois solo decir que non concordo con esas palabras para nada, vamos, para nada. O que sí me gustaría tamén é que constara en acta, é as miñas disculpas públicas, por si algún funcionario se veo afectado pola miña actuación. Quero que conste en acta. Disculpas públicas a esas persoas. Eso sí que me gustaría deixar claro. E despois xa... Perdona, solo decirche que... Agora falas ti. Sí, está ben. O sea, que eu antes non poido, e ti agora sí. E por que non esperas a que acabe igual que dixen eu? Porque quero facerche unha aclaración, porque xa vale, teño feito... E eu tamén quería facelas antes, non me dixaches. Perdona. Sí, perdón. Como sempre o dis, é só para que che quede claro, que todo o mundo sepa, porque senón parece que hai cousas que constan na acta e cousas que non. Non che fai falta pedir que conste en acta. Aquí consta absolutamente todo en acta. Para eso está o secretario, queda grabado, despois se recollen íntegramente, o sea que non te preocupes, consta todo en acta. Repito moitas veces, e iso xa me alarma, porque aquí as actas que aprobamos non consta íntegramente as nosas intervencións. O que sí di o regulamento orgánico é que é obrigatorio que queden grabadas, vale? Por si alguén as quere solicitar e utilizar. Pero, home, eu entendo que ti, nos anos que levas aquí, levas leído actas, e sabes que nas actas non se reflexa íntegramente as intervencións. Non, porque con plenos de 5 horas que levamos aquí, sería imposible eso. Eso sabe. E aparte tamén debes de saber que legalmente, se eu quero que conste algo en acta, teño que solicitalo expresamente. E iso acabo de facer, punto. Vale, pero non pretendo establecer aquí ahora o debate con ese tema, ni moito menos. Solo decir que actuamos conforme se nos dixo. E se non, está aí o concelleiro de Facenda, igual pode corroboralo ou non. Volvendo ao tema que nos ocupa, tema das actividades. A ver, se eu leo a memoria que aparece aquí, e imagino que o concelleiro de Facenda tamén o leu, o que di é obxectivos. Para este ano 2016 imos seguir traballando na liña definida anteriormente. Primeiro, asesoramento a emprendedores. Segundo, consolidación de empresas. Terceiro, en canto a polígonos, o tema do plan de emerxencia. E despois presentan un orzamento. E un orzamento que di iso que aparece na memoria. E se non, que se nos corrixa. Hai outra entidade que entregou outra memoria a maiores para aclarar que non era todo eso en tase de dedicación. Entre outras cousas, por interés do propio Concello. Explicación que das do tema, non explicaches tampouco cal é a diferencia entonces entre o IPEC e este convenio que estamos facendo. É dicir, Seara vai a desenvolver actividades do propio IPEC, do propio Instituto Pontés de Promoción Económica. Entonces, creo, ademais, que sería interesante que o propio Instituto emitira o seu informe, e o dixera. Quedan máis actividades para o IPEC, o IPEC vai conveniar tamén o resto de actividades, ou o IPEC vai a seguir facendo tamén asesoramento a emprendedores. Eso sería interesante saber. É dicir, estades, mediante un convenio, contratando externamente os servicios que desenvolve o IPEC. E é unha pregunta. Empezando por esa última, e non son coñecedor profundo do servicio, porque non é o meu servicio, nin o IPEC,
PEC nin o trato cos empresarios, porque non é do meu departamento, pero bueno, é obvio que se estuveramos contratando un servicio que xa temos, se a intervención, que sempre está moi áxil para advertir desas cousas e non di nada, é que nin a intervención duda deso, non duda deso. Outra cousa é que o haiba que aclarar máis ou menos, pero a intervención, digo cheo que si contratamos un servicio que temos, é o primeiro reparo, xa non advertencia, sino un reparo suspensivo que che pon un informe. Por tanto, se a intervención non dubida deso, tampouco vou dubidar eu deso. Ti dis a memoria, que si promoción económica, e eu digo, ti leiches que na memoria pon unha cousa. Non entraba no desglose das actividades, que é obvio que na memoria terán que aparecer as actividades que se pretenden levar a cabo, sino que aquí di o que di, e non o que di na memoria. E me refiero ao encabezado o título do convenio. Estaremos de acordo que na memoria pon unha cousa e na proposta de acordo que ven a pleno pon outra. É dicir, non pon promoción económica que ti dixes que é o mismo que o IPEC. Primeiro, na memoria pon unha cousa, no convenio pon outra. Neso concordaremos porque o temos aquí diante. Segundo, nin a intervención dubida de que as actividades que realizan un e outro son distintas. Son distintas, porque senón en ningún caso a intervención vai a permitir a concesión dunha subvención nominativa para prestar un servicio que presta o Concello. Entón, xa non teño nada máis que decir. En canto a de conveniar o total, é que xa ti non estás dicindo. Claro que convenia o total da actividade conveniada, valga a redundancia, pero que non cabe ninguna duda, nin a mí nin a naide, e ata agora non se fixo nunca, pero ao millor, resulta que de agora en diante hai que pedilo, que as asociacións, os clubs, o tecido asociativo aclare o Concello todo o que fai, independientemente de que o Concello subvencione ou non. Se hai que chegar a ese extremo de fiscalización, xa digo, non sei se é en aras de axudar a asociacións de veciños, os clubs deportivos, a todas as asociacións. Se empezamos a meternos neses intrincos, que o Concello nin lle vai, entendo eu. Tiene un convenio con unha asociación, unha serie de actividades. Sei seguro que toda asociación fai máis actividades das que convenio co Concello, segurísimo. Ahora, teño as miñas dúbidas de que o Concello se deba meter neso, porque se xa as asociacións, moitas delas, sobre todo as que as de veciños, as deportivas, que xa bastante teñen con axudar, poñer o seu tempo, o seu esforzo en colaborar en actividades, xa digo, poñendo tempo e esforzo de cara aos veciños, para que encima complicarles o traballo administrativo, tendolle que explicar ao Concello pormenorizadamente todas aquelas actividades que fai a mellor se que non convenia co Concello. Se a oposición entende que iso é axudar ao tecido asociativo, pois eu aí non podo concordar con vos, pero ao mellor de agora en diante, pois de cara a aclarar aquí en pleno que actividades a maiores fan cada unha das asociacións e que nos las expliquen ao Concello pormenorizadamente para poderlas debatir aquí, pois saberá que facelo. Empezando por este último turno. Sí, último turno, e por favor che pido brevedade, porque levas ti máis de 20 minutos, máis media hora de intervención, solo ti e Jéssica antes non interviu tanto. Máis tempo, Jéssica, tampouco teño problema. Non, pero é que para levar un pouco, para que non haxa estas... Por favor, si traemos os temas a pleno... Pidoche brevedade. Si traemos os temas a pleno... Estás no turno da palabra, aproveita, pero brevedade. Si traemos os temas a pleno será para falar deles. Sí, pero con un orden e como, repito, este pleno concretamente estamos a falar de subvencións nominativas, son os argumentos que van a ser reiterativos durante todo o pleno. Repítoche, último turno de palabra e brevedade, por favor, que levas máis de media hora tú solo ca túa intervención. Bueno, vale. Toni, o resto de entidades das que ti estás falando, asociacións de veciños, outras culturais, deportivas e tal, non teñen subvencións nominativas. Van ao que antes Jéssica lle chamaba a liña de concurrencia, é dicir, compiten, presentan uns con outros, valóranselles e dáselle esa subvención. Home, eu entendo que aquelas entidades que teñen o privilexio de ter unha subvención directa, que ademais non depende orzamentariamente da mesma forma que as de concurrencia competitiva, que teñen máis axilidade en ese sentido, home, pois os requisitos tamén terán que ser maiores, digo eu. E en calquera caso, o que estamos dicindo é que se esta entidade fai máis actividades, cal é o problema de pedirlle? Cal é o desenvolvemento de actividades que fai? Que as enumere, nada máis, non fai falta que entre en detalle.
E despois un orzamento de ingresos e gastos, eu creo que tamén sería interesante para saber o que estamos subvencionando, non? E volvo a repetir outra vez, no tema do persoal, eu creo que para o Concello sería máis interesante saber a porcentaxe de dedicación que lle vai a dar, que igual é superior ao que aparece aquí, pero bueno, tamén despois iso se podría ter en conta a convenios futuros, non? E, bueno, eu no que dis da consultoría, que a intervención non informou, e do IPEC, que tampouco informou intervención, home, igual, o que fai a intervención é darse por satisfeita co informe técnico que aparece aquí, do servicio, sí. Dentro das actividades realizadas por esta entidade, compre sinalar as destinadas ao asesoramento a emprendedores e a conciliación de proxectos empresariais, sendo a única entidade do municipio que dispón dun centro de empresas, tal. Bueno, pois igual a intervención dixo, bueno, pois con isto xa me vale. Bueno, de todas formas, está aí o interventor tamén e tamén pode opinar, tampouco teño ningún problema en que o fai. En calquera caso, nos decimos, vos creáchedes un organismo que é o IPEC, con unhas funcións concretas. Agora, estades conveniando con unha entidade as mesmas funcións que fai o IPEC. Nos entendemos que aí hai unha certa contradición, punto, vos aclarádala e xa está, a xente que o interprete como interprete. Que podemos interpretar nós? Que en realidade aquí se están conveniando unhas actividades, pero que en realidade o que se pretende é dar carto, punto, e nada máis. Pode haber un compromiso pola vosa parte de darlle carto a unha entidade e o que facedes é canalizalo por esta vía, como en outros casos, seguramente tamén, non? Esa sería a opción, buscadeslle certa legalidade para cubrilo, nada máis, non? Legalidade que, ademais, hora desta volta, pretendedes que, bueno, pues todos tomemos parte nela, cando anteriormente, creo recordar que, canto levades, 10 anos, 11 anos, pois esta é a primeira vez que se traen, non? Antes facíase directamente por decreto da alcaldía, non? Claro, agora traemos a pleno, bueno, pois vale, nunca é tarde para traerlo. Igual tamén a pretensión non é tanto a transparencia, como decides, senón aquilo de repartir un pouco as responsabilidades, que algúns asumen dunha maneira e outros doutros, e outros non as asumen. Estás facendo largo o goberno do PSOE. Sí, hombre, non levamos tantos anos. Sí, aquí os veciños sí, por eso votamos que voten. Con esta actitud de oposición me parece que... Así gana o PP tamén no Estado, tamén ese mismo criterio te lo ti para o Estado, Toni. Vale, mira, que non teño moito máis que dicir. O sea, ti me estás dicindo que con un informe técnico a intervención xa se conforma con eso, dalle para diante a todo. Sabes, igual que eu, sei que isto non é así. A intervención fai o seu traballo, non digo, non califico, fai o traballo que ten que facer, unhas veces estou de acordo, outras veces estou en desacordo, pero fai un traballo moi exhaustivo. Dende logo non se ampara un informe dun técnico para darlle para diante a unha subvención en ningún caso. No tema de porcentaxes, ao final parece que estamos falando de derivadas, non falamos do fondo do asunto, falamos do tempo, de si ten esta peguita como para ampararse en algo. Bueno, pois mira, aquí vimos a peito descoberto a falar claramente das cousas e espero que siga sendo así. Parece ser que o expediente montado non é suficiente, que tiñan que vir moitas máis aclaracións, moito máis papel. Bueno, pois o mellor de cara a outro ano pois habrá que pedir máis cousas. Eu entendo que eso non é facilitar as asociacións o seu traballo, é enfangalo. Resulta que as subvencións nominativas para xuntos, neste caso para Jéssica, son un dedazo, para o BNG son un privilexio. Decídelo vos, non o decimos nosotros. Repito, e quero deixalo perfectamente claro aquí diante de todos os veciños, que as subvencións nominativas son perfectamente legais. Por cuestións de singularidade, utilidade pública, son perfectamente legais. E neste caso, este equipo de goberno, nos expedientes que trae aquí a pleno, entendemos que ven suficientemente justificada a singularidade, o interese ou a utilidade de dar esas subvencións. Falamos deso canto que irades. Agora, non me faledes de derivadas, que me parece que é do que estamos falando. Nosotros falamos dunha cousa e vosotros vos vales polos cerro de Úbeda para explicar non sei que, ou me mezclas o IPEC con Seara. Pero bueno, cada un, como dice outro, cada loco con su tema. Nosotros, repito unha vez máis, vamos a votar a favor. Ben, procedemos entonces a votación. Votos a favor de aprobar a concesión nominativa a Seara.
os votos do PSOE a favor. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Abstención de Xuntos por as Pontes e BNG. Pasamos ao cuarto punto da orde do día, que é a aprobación da concesión dunha subvención nominativa a favor da Asociación Pegadas Solidarias e do convenio de colaboración entre o Concello das Pontes e a Asociación Pegadas Solidarias para financiar as actividades da asociación no ano 2016. Ben, neste punto concreto vamos a tratar de aprobar, ou por parte deste Concello vamos a aprobar ou votar favorablemente a concesión dunha subvención nominativa á entidade Pegadas Solidarias. É unha entidade local de recente creación, xa ten un par de aniños, que nunca recibiu ningún tipo de axuda por parte do Concello en forma de subvención, e neste caso é o primeiro ano que se contactan co Concello, presentan a súa memoria, explican as súas actividades e falan con nós para ver se son interesantes ou non, ou poden ser obxecto de subvención, ou que tipo de colaboración pode ter o Concello con esta asociación. Para que non a conoza, Pegadas Solidarias é unha entidade animalista que ten, como eles presentan na súa memoria, unha serie de principios básicos como son a protección xeral dos animais, a denuncia de malos tratos ou prácticas que lles produzcan sufrimentos ou danos, gestionan adopcións de animales abandonados, promoven o respeto polos animais e fan unha serie de labor de concienciación ao largo de todo o ano. Suelen montar stands nas feiras, a Feira dos Fungos, no MOVA, sempre montan stands, unha para dar a conocer a súa labor, solicitar a colaboración do público, e fan tamén campañas de concienciación para que a xente teña os animales con chip, en fin, civismo, educación, limpeza e cuidado dos animais. Neste caso, presentan unha memoria, se vedes no expediente, hai unha memoria inicial que presentan, solicitaban unha colaboración do Concello de 50.000 euros. Despois se lles pideu que concretaran un pouco máis, porque acordouse que sendo a primeira vez, que ao mellor había que intentar ser un pouco máis moderados, e presentan un orzamento por 25.000 euros que ven desglosado no convenio, que ven desglosado na memoria, para unha serie de actividades, unha serie de inversións por parte da asociación, e que é o que se convene aquí. Por tanto, unha vez máis, ainda que veremos e salirá no debate, a intervención di que se subvenciona o 100% da actividade, é obvio que se eles teñen un orzamento anual de 50.000 euros e o Concello se subvenciona 25.000, pois realizan máis actividade da que ven no convenio. E, polo tanto, unha vez máis, non concordo co criterio de intervención de que financiamos o 100% da actividade. Financiamos o 100% da actividade que ven no convenio, pero evidentemente a asociación ten outro tipo de ingresos e realiza outro tipo de actividades. A razón, neste caso, de dar unha subvención nominativa, unha vez máis, nin dedazo, nin privilexio, nin outro tipo de cuestións. A lei permite dar este tipo de subvencións por cuestións de utilidade pública, singularidade ou interese, e neste caso o técnico municipal de servicios, pois evidentemente di que é unha entidade de interese público, a única desta naturaleza e, polo tanto, singular. Non tería ningún sentido presentar unha liña de subvencións de concurrencia competitiva cando hai unha única asociación deste tipo neste Concello. O interese público é evidente, a sensibilidade nestes últimos anos cara aos animais é obvio, calquera que este nos medios, nas redes, a sensibilidade social xeral cara aos animais domésticos cambiou moito, dende hai 30 anos, 20 anos, 10 anos para aquí. É obvio que hai unha parte importante da población das Pontes que é receptiva a este tipo de actividades, a este tipo de sensibilidade. A asociación ten un número importante de asociados e un número importante de colaboradores, e, polo tanto, o interese e a utilidade público para nosotros é evidente. E, polo tanto, pois, neste caso, solicitamos ou traemos como proposta de acordo asinar un convenio coa Asociación Pegadas Solidarias por un importe de 25.000 euros de cara a este ano 2016 para financiar unha serie de actividades ou de actividades ordinarias desta asociación. Intervención, sí. Como xa dixen ao principio, non vou repetir
o que falamos na primeira subvención que se repite nas demais, porque creo que tamén se fai moi farragoso para todos. Entón, que sí, primeiro quero facer dúas preguntas. Bueno, primeiro aclarar que xa non é unha cuestión, neste caso non é unha cuestión de sensibilidade social, é que a asociación desenvolve unha competencia que legalmente é propia do Concello. Entón, xa o da sensibilidade está ben, pero, bueno, o Concello tería que facer este tipo de cousas que está facendo a asociación en moitos casos. Deixou claro o técnico no seu informe. Teño dúas dúbidas, unha delas preguntamos na comisión e cando se nos dixo que non se nos podía respostar, pois xa deixamos todas as preguntas para o pleno. A pregunta é en que local vai a desenvolver a súa actividade a asociación, en que condicións está ese local, e a segunda é por que dentro do convenio non aparece recollido que se convenie a realización da campaña de recollida de excrementos cando o técnico é unha das cousas que pon máis en valor da actividade desta asociación. Pode repetir a última que non... No informe técnico, unha das cousas que pon máis en valor, se queres busco exactamente, dentro das actividades realizadas por esta asociación compre sinalar a destinada a concienciar aos donos de mascotas da necesidade de manter limpas as rúas a través da campaña de recollida de excrementos. Esa actividade en concreto non se convenia e non entendo por qué. Me imagino que eso isto último teño que verlo, me imagino que o sacaría de alguna memoria. Non sei porque ti, se te fijas no expediente hai dúas memorias. Non sei se nunha ou noutra cambiou algún tipo de esta cuestión, pero bueno, quero dicir, na memoria ven que unha das cousas que xa ven facendo antes xa de que o Concello colaborara con esta asociación é facer campañas de concienciación de todo tipo, e unha delas é esta. Me imagino que o técnico vería ou ven na memoria ou vería en acción a asociación facendo este tipo de campañas, que xa fixo varias, xa digo, poñendo stands en algunha feira ou en varias das que se celebran aquí no Concello, e utiliza este tipo de... fixeron algunha campaña de concienciación desto, seguro. Competencia propia do Concello, claro que é unha competencia propia do Concello. Ti sabes como tradicionalmente se trataba no Concello esta... Ben, pues, como estamos... a Cámara me está enfocando a min e o xesto fixo Jéssica, pois é evidente, aquí había antes un servicio de lacería, cando aparecía un can abandonado se chamaba ese servicio de lacería, recollían o can, levábano para unha instalación autorizada e me imagino que bueno, lle daría unha inyección e acabarían coa vida do can ou de outro tipo de animal. Eso era o que se facía habitualmente, non era, por certo, quero dicir, isto non era un servicio barato, porque non recordo o prezo, pero por cada animal que se recollía era un custo elevado e ao cabo do ano tamén era así. Pero bueno, xa non é cuestión de cartos, sino é cuestión, como decía antes, de sensibilidade social. Antes que eso que antes parecía ordinario e normal e non lle escandalizaba a naide, pois hoxe, afortunadamente, pois a sociedade avanza e antes que non se tiña en conta ou non se miraba tanto polos dereitos ou non sei se falar de dereitos, porque hai xente que non lle gusta que se fale de dereitos dos animais, pero bueno, hai outra xente que sí, pois é evidente que a sensibilidade cara a este tipo de cuestións pois é distinta agora, e polo tanto é evidente que hai que ser receptivos cara a esta sensibilidade e colaborar da maneira que se poida. No tema do local, o tema do local, claro, o local se lle cedeu temporalmente o antigo local da Cruz Roxa, que é onde se desempeñan as súas actividades. Se non pasastes nunca por ali, vos invito a que vos poñades en contacto con a asociación e pasedes por ali a ver as condicións ou cal é as actividades que desempeñan ali, antes de levar o debate un pouco máis alá, si se trata de axudar, claro. Última intervención, Jéssica. Sí. Bueno, foi cortita, tan arrumas de tempo. Creo que non me entendiches ben no da campaña de recollida. Como unha actividade que evidentemente realiza a asociación, a que o técnico lle dá a importancia suficiente como para facela constar no seu informe, non aparece dentro das actividades que se convenian con esa asociación. Expliqueime mellor. Perfectamente. Pois non aparece explicitada, porque me imagino que serán campañas que xa veñen facendo e que van seguir facendo.
O sea, non aparece explicitada expresamente, pero unha vez máis, como digo sempre, e por eso quero ser insistente nesto, porque a mí me parece tan evidente que a min non comparto o criterio da intervención dicindo que se financia o 100% dunha actividade, cando é obvio que todas estas asociacións fan moita máis actividade que se convenian. E este é un caso. Pois no concepto, no orzamento, no desglose, aparece, digamos, o material e non aparece a actividade. Non hai ningún problema en velo. No desglose do orzamento, que son 25.000 euros, pois, que é o que aparece? O que aparece é, digamos, os conceptos en base aos tales van a justificar a subvención. E fala de alugueiro de furgoneta, soldos e salarios, seguros RC furgoneta, gastos veterinarios, pienso, medicación, combustibles, gastos bancarios, gestoría, correas, colares, lugas, lavadora, báscula, xeolotrampa, tintas, impresora, papel. Claro, en realidad estamos conveniando con unha asociación se lle financia todo isto. Claro, isto se lle financia para facer unha actividade. E esa actividade, se non recordo mal, pero podémoslo ler tamén, que teño aquí a memoria, nos proxectos a levar a cabo no ano 2016 e nos que se levaron no 2015 aparece perfectamente explicitado as campañas de concienciación que fan e que evidentemente van a seguir facendo. No tema do local, aquí ninguén quere ir máis alá. O que pasa que para evitar problemas que se puidesen dar no futuro, como outras problemáticas que podemos ter igual con outros edificios dos que non falamos, pois nos consideramos que sería convinte que o uso que fai a asociación estivese o máis regularizado posible, na medida do posible. E supoño... Non, contesto. Non, simplemente decirse que iso é interés de todos. O que pasa que ti sabes que normalmente a realidade sempre nos pasa un pouco por riba. É dicir, as realidades ou as actividades sempre van por diante da axilidade da administración pública. Eso é así. Entón, conocendo todos a situación, repito unha vez máis, vos convido a visitar, poñervos en contacto coa asociación e visitar, ver a labor que fan, porque non hai nada mellor que ver as cousas para despois poder opinar. É dicir, sabemos que a situación non é a idónea, non é óptima, eles saben, nosotros sabemos, pero é unha realidade. Pois había unha necesidade, de boa fe todo o mundo colaborou e é o que hai. É dicir, falando un pouco máis claro, é obvio que as instalacións que utilizan probablemente non estén, ou seguramente non estén homologadas ou non sean as máis idóneas ou axeitadas para desenvolver a actividade que desenvolven, pero invito unha vez máis a que se pode ir ali a visitar. Esta xente, eu conozo o traballo personalmente, pois son xente que dedica, moita xente que dedica moito tempo libre, fan 3 turnos diarios, mañá, tarde e noite, de lunes a domingo. Os animais que poidan estar ali usando as instalacións están en perfectas condicións, moito mellor que moitos casos que podamos ver e que supostamente están ben atendidos nas casas. E se todo o problema é ese, pois evidentemente habrá que adoptar medidas ou acordar medidas entre todos para resolvela e facer unha instalación ou buscar unha instalación máis acordes. Pero de verdade que vos invito a que vexades a labor da asociación, porque é impresionante. Ninguén pon en dúbida a labor da asociación. O que consideramos é que en paralelo a esa subvención habería que tomar medidas sobre as instalacións. Kiko. Sí, pois un pouco na liña de antes, non comentalo e no que acaban de comentar ahora tamén, non? Pero decirvos novamente o tema de que a documentación, a pesar de que se revisou varias veces, incluso o 18 de agosto se volveu a revisar, pois non está moi aló, porque o informe de intervención non aparece reflexado no que os antecedentes na proposta de acordo. Non sería bon que o corrixades tamén, digo eu, que debería de aparecer. Insistir nun tema que a nos preocupa, que é o tema do idioma. A única memoria que aparece destas 5 que presentades hoxe aquí, que non está redactada en galego. Non sei se hai algún tipo de problema co galego, pero recordarlle tamén que teñen o Servicio de Normalización Lingüística do Concello que pode colaborar, non?
para unhas cousas tiramos do regulamento orgánico, para isto podríamos tirar da ordenanza municipal de normalización lingüística e ver o que di, e tratar de cumplilo, porque igual que se lle pide que entregue outra memoria para correxir as súas aspiracións económicas, pois tamén se lle pode pedir que entregue en galego, non debería de haber ningún problema. Imagino que aí podemos estar de acordo, non é un tema de aval económico, sino de aval lingüístico, en este caso. E despois, insistir un pouco no tema. A verdade é que aquí conveniades un montón de actividades, compra de furgoneta, soldos e salarios, que tamén se fala dunha contratación externa. Bueno, non sei se tedes valorado vos económicamente se esos 4.000 euros serán de abondo para pagar ese soldo salario a media contra. Si entendemos que debería aparecer noutros proxectos de investimento do Concello, que tampouco aparecen, cando menos, nos orzamentos para este ano. Pero tampouco ten sentido manter unha situación ilegal pois con consentimento, con todo o respeto tamén para a actividade e as condicións nas que desenvolve esa actividade a entidade da que estamos a falar tamén. Era basicamente eso. Alternativas, desde o punto de vista legal e técnico, hainas. A propia legislación tamén o di, o servicio pode ser no servicio do Concello, debe de ser, a xestión podese facer de moitas formas, eu creo que aí hai. Ahora, é unha cuestión de vontade, non nos podemos quedar só en facer un convenio coa entidade. É obvio, o tema primeiro, o tema do... Claro, si volvo ao mismo, non sei, os expedientes conforman os diferentes servicios, impulsan... Perdón. Os expedientes, que cada expediente impulsa o servicio órgano gestor correspondiente e o complementan os diferentes servicios. Si os expedientes están coxos ou entendemos que falta algo, pois de cara a outro ano haberá que ver de melloralos. En canto ao tema do galego, pois tes razón, pois haberá que falar coa asociación para decir que de ahora en diante pois toda a documentación que presenta no Concello a presenta en galego. Nosotros, evidentemente, non caímos neso, porque, bueno, non é que non promovamos ou non teñamos interés en que se fale galego, simplemente pois non estamos tan pendientes deso como do fondo do asunto, que é do que trato de falar eu aquí, do fondo dos asuntos e non de se falta un papel ou a intervención pon non sei que coma. O tema do local, pois si estamos todos de acordo, non quero incidir no tema do local porque evidentemente é unha situación que é a que non vou eu entrar a calificala se falta ou sobra algo porque tamén profundamente non conozo, non sei se faltan dúas cousas, tres ou cinco. O que é evidente, e unha vez máis, quero dicir, se queremos incidir no tema do local e torpedear, que non estou dicindo que se faiga desde a bancada da oposición, podese facer con moita facilidade. Por iso invito, porque falar dun local que non está en condicións ou que non reúne os requisitos, evidentemente todos queremos chegar a eso, pero eso non se fai da noite para mañá. Entón eu, falando desde fora, un pode pensar que aquilo é deplorable, situación, os animais máis atendidos, por iso non hai mellor cousa que verlo. Xa digo, o local non reúne as mellores condicións, pero gracias ao traballo dos voluntarios, que é intenso, pois además podese ver ali, os animais neste caso están moi ben atendidos. Non digo que esa situación se deba perpetuar no tempo, pero eu recomendo non só a oposición, sino que era veciño que se acerque por ali a ver como traballa esta xente. E a partir de aí, pois de cara adiante, evidentemente, haberá que ver resolver a situación, falar entre todos, ver se é interesante ou necesario cometer determinadas inversións e facelo. Estamos traballando nelo, tamén o anuncio e o falaremos próximamente, non sei se antes de que acabe o ano ou de cara ao orzamento do ano que ven, ver se é de interés ou non cometer determinadas inversións. Ben, procedemos entonces á votación. Votos a favor da concesión da subvención e do convenio. Falta rebolo para a votación. Bueno, procedemos. 8 votos a favor do PSOE. Votos en contra? Abstencións? Abstencións de Xuntos por as Pontes e BNK. Pasamos ao quinto punto, que é a aprobación a concesión dunha subvención nominativa a favor da Asociación Coempo, que é a Asociación de Comerciantes, e do convenio de colaboración entre o Concello das Pontes de García Rodríguez e a Asociación Coempo para financiar
as actividades da asociación para o ano 2016. Ana. Bos días. O comercio e a hostelería son ahora mesmo sectores fundamentais na socioeconomía local, contando que hoxe se manteñen entre ambos sectores máis de 540 postos de traballo en 200 establecementos que están abertos na nosa vila. E son, ademais, pilares fundamentais onde nos últimos anos se asentou o emprendedurismo local. Entendemos que, pola importancia que ten todo o anterior para o conxunto da vila e dos veciños e veciñas, é fundamental que desde a corporación continuemos apoiando e fomentando todas aquelas actividades que dinamicen o sector, tanto desde a administración local como desde todas aquelas entidades que non consideramos incompatibles, senón complementarias. A Asociación de Comerciantes e Empresarios, COEMPO, leva desde 1988 desenvolvendo actividades e asesoramento a todo o tecido na nosa localidade, tanto desde a propia asociación en actividades que desenrolaban e desenrolan desde a propia asociación, como as campañas estacionais, como prestando apoio e colaboración a todas as iniciativas que se levan a cabo desde outras entidades para a dinamización do sector. Por todo isto, se decidiu, tras conversas coa propia asociación, incluir unha partida de 18.000 euros para subvencionar aquela parte das actividades da asociación que redundan no beneficio do sector en xeral, de todo o sector da localidade. A subvención se formalizará a través dun convenio, que é o convenio que hoxe traemos aquí para aprobar neste pleno. Con todo o que se falou antes dos convenios anteriores, decir que neste expediente os compañeiros de intervención informan tamén tanto sobre a financiación do 100% como do aval. Na liña do que comentaba antes Toni, xa para avanzar, despois comentamos o que queirades, decir que o noso criterio neste caso é que evidentemente os compañeiros de intervención no desempeño das súas funcións teñen que facer os seus informes e o fan en base á interpretación que eles fan da lei. Neste caso, para nós, en canto á subvención do 100% das actividades, a asociación presentou unha memoria na que se describan as actividades que levan a cabo. É unha memoria con un importe moi superior ao que se subvenciona e o que nos entendimos é subvencionar aquela parte que entendemos redunda no beneficio para o sector en xeral e as campañas nas que participan tanto socios como non socios desta asociación e, por suposto, unha parte porcentual dos gastos que para a asociación deriva da organización destas actividades. En canto á formalización do aval, decir o mesmo que comentaba Toni con outras entidades, neste caso a Asociación de Empresarios está principalmente constituída, de empresarios e comerciantes, principalmente constituída por pequenos empresarios, por autónomos, e evidentemente o que pretendemos desde o Concello é axudar, fomentar as súas actividades, dinamizar o sector. Entendemos que evidentemente pode supoñer unha traba ou un impedimento, seguramente en moitos casos, ter que asumir para algúns deles facer fronte a ese aval. Sí, Jessica. Parte das actividades que se plantexa conveniar agora xa eran, non sei se dicir subvencionadas ou pagadas en parte polo Concello nas diversas campañas puntuais. Entendo, por exemplo, no Mercanas Pontes, noutro tipo de campañas que había, o Concello facía unha aportación para determinadas cousas de publicidade ou tal, e tamén o persoal propio do Concello, neste caso do IPEC, colaboraba, co cal iso tamén é un gasto para o Concello, gasto en salarios, en horas. Entendo que ao presentar este convenio, esa colaboración desta outra vía xa non existiría. Sí, a ver, como decías, en algunhas ocasións, non todos os anos, pero en algunhas ocasións se axudou tanto desde a parte de personal, de funcionariado, de personal municipal para organizar estas campañas, e se prestou colaboración económica
para temas de cartelería e de difusión das campañas. O que se pretende con este convenio é formalizar esas aportacións, reducilas ou determinalas e, evidentemente, pasarían a desempeñarse as que aparecen no convenio e na memoria pasarían a desempeñarse a través da asociación única e exclusivamente. Sí, Kiko? Sí. A ver. Bueno, un pouco indo ao contido do propio convenio tamén, podíamos falar aquí da porcentaxe de subvención, non? É certo que se un colle a memoria que presentan, en realidade no tema das campañas estáselles financiando o 60%. No tema da formación a financiación é do 100%. E no tema de gastos xerais estaríase financiando o 45%. Non? Iso o que parece. Co cal, bueno, podíamos facer esa interpretación para decir que o informe de intervención en ese caso pois sería salvable. Nos entendemos que o que diría a intervención é que habría que justificar precisamente eso. E eu creo que eso tampouco costa tanto justificalo, como se di noutros informes que encargáchedes, neste caso a Diputación, que non aparece justificado. Pois en este caso, o mismo que estás dicindo ahora, Ana, aquí, de palabra, se pode facer por escrito e quedaría, baixo o noso punto de vista, justificado tamén. Ao mesmo tempo, aproveitar tamén para facer unha corrección matemática, non de derivadas, que está mal sumado. O orzamento que presenta esta entidade non son 41.000 euros, son 31.000. A hora de telo en conta, sería interesante tamén. Deberíanse revisar esas cuestións, non só a propia entidade, evidentemente, sino que o Concello tamén o debería de facer, porque a hora de falar de porcentaxes de financiamento, é importante saber o total, deberíase corrixir. Nos íbamos a insistir tamén no mesmo no tema das campañas. Nos hasta agora tiñamos entendido que eran campañas que se facían por parte do Concello, que o Concello colaboraba de alguna maneira. Se ahora se van levar vía convenio, está ben. Despois que non aparezcan gastos de facturas e tal que teñan relación con estas campañas a parte do convenio. Indicar tamén o mismo que xa dixemos na de Seara, a proposta de acordo non estaba ben redactada, faltalle o punto 2 tamén, pasades do 1 ao 3. Esas revisións hai nas que mellorar en todo caso. E, bueno, polo resto, no mismo argumento que xa fixemos para a primeira tamén. Bueno, tomaremos nota das apreciacións que faz e das correccións que hai que facer nos informes. Sobre o tema do orzamento que presenta a asociación, bueno, como comentabas, independientemente da cantidad total, de que sexan 41.000 ou 31.000, o que miramos foi precisamente eso, adaptar unha porcentaxe a aquelas campañas que entendemos que redundan no beneficio do sector en xeral, no que participan tanto socios como non socios da propia asociación. Si eso era precisamente o que pedíamos nas anteriores. É dicir, se os anteriores convenios veñen tamén desglosados un orzamento, como en este caso, sabendo cal é a actividade total que desenvolve e cal é a parte que se convenia, nos entendíamos que ese tema de financiamento, de porcentaxe de financiamento quería solventado. Se hai unha entidade que o presenta, nos entendemos que Seara, Pegadas Solidarias, tamén non podrían presentar, e o resto tamén non podrían presentar, non? O único que está dicindo. Bueno, se non tedes nada máis que comentarse, vos parece, pasamos a votación. Pasamos a unha cuestión só. O tema, esta entidade ten local do Concello? Si, ahora mismo está situada na parte de arriba do mercado, nun local, está facendo ali as súas funcións. Está cedido o local, non aparece no convenio, tampouco a cesión, ni nada, sino que eso vai a parte. Digo que igual o convenio de colaboración sería un bon momento para que aparecera tamén a cesión dese local, non? Ou unha cesión provisional, ou como é? A ver, ahora mismo é unha cesión provisional que se formalizará no seu momento cando sexa definitiva. O que se convenia son as actividades
non o local, entonces pois o que se reflexa no convenio pois é precisamente esas actividades. Concordes que sería interesante que aparecera, non? É unha aportación en especies tamén, non? Que tamén podía aparecer, igual que, a ver, no tema de Seara tamén podíamos falar do tema do local, pero que co Concello, mentras estivo ali, o Concello estuvo pagando aluguer ou estuvo, non? Facendo algo tamén, non? Sí, non habería problema en que aparecera, tampouco vexo inconvinte en que se faiga por outro lado, o sea. Normalizar a situación. En calquer caso, unha situación que efectivamente se normalizará cando se faga unha cesión definitiva si se fai, é dicir, chegado o caso, non? Agora mesmo, como moi ben explica Ana, están a realizar a súa actividade aí de maneira provisional e, bueno, como se fai con todas as asociacións, no momento en que efectivamente se este definitivamente o local, pois se firmará a correspondiente cesión, que non é nada que teña que figurar aquí, non? Pasamos entonces á votación. Votos a favor da concesión a Coempo. Agora sí, 9 votos do PSOE a favor. Votos en contra? Abstencións? 3 abstencións xuntos e 2 do BNG. Pasamos ao sexto punto, que é aprobar a concesión da subvención nominativa a favor do Clube Deportivo As Pontes e do convenio de colaboración entre o Concello e o Club Deportivo para financiar as actividades do clube no ano 2016. Chicho. Sí, hola, bons días. Vamos a ver. O Club Deportivo As Pontes é un clube con máis de 55 anos de historia. É un clube que ao longo da xeografía española levou o nombre desta vila, que actualmente o leva por toda a xeografía galega. Non creo que exagere se digo que o 80% dos que formamos parte deste pobo, pois de alguna maneira, de forma directa, pasamos polas plantillas do Club Deportivo As Pontes anteriormente, desas Pontes, e senón, de forma indirecta, sempre tuvemos algún familiar que si o fixese. É un clube con 3 equipos seniors, un deles feminino, con máis de 200 rapaces e rapazas, que se forman ali diariamente, non só no ámbito deportivo, senón tamén lles inculcan uns valores que despois, ao longo da súa vida, pois son de agradecer, como o compañerismo, o saber perder, o traballo en equipo e saber gañar, evidentemente. Para acadar todo isto, é indudable que hai un equipo humano de valor incalculable, polo menos pola miña opinión, detrás de todo isto, non? Non sei se me esquecerei de alguén, pero desde adestradores, xunta directiva, os máis de 500 socios, empresas colaboradoras, xente de mantenimiento, tilleros, pais, máis, avós, aboas. Bueno, en conxunto, todos os que nos gusta o deporte, o que nos gusta o fútbol, pois, dende logo, de alguna maneira, sentímonos parte deste Club Deportivo As Pontes. Por todo isto, creo que é responsabilidade desta corporación municipal dar todo o apoio posible a esta entidade, aunque ás veces eu, perdade, pero teño a sensación de que a algúns parece que non lle interesa moito dar este apoio, máis ben casi exagerando un pouco, pero que non lles importa se desaparece ou non o clube. Por iso este equipo de goberno trae a pleno a seguinte proposta de acordo, que espero a súa aprobación por parte de todos os aquí presentes. Primeiro, levantar o reparo suspensivo emitido pola interventora municipal con data do 16 de agosto de 2016. Aprobar a concesión dunha subvención nominativa a favor do Club Deportivo As Pontes por importe de 200.000 euros e aprobar o convenio de colaboración que de seguido se relaciona. Terceiro, recoñecer unha obriga por importe de 100.000 euros a favor do Club Deportivo As Pontes. Cuarto, pagar a cantidade de 100.000 euros de subvención con carácter prepagable unha vez depositada a fianza polo importe de 100.000 euros incrementado nun 20% na tesorería municipal. Sí, Jessica. Para empezar, gustaríame falar da importancia ou non importancia do club.
Para min todos os clubs, todas as asociacións, pero neste caso os clubs deportivos, teñen unha gran importancia e teñen moito valor. Moitas veces teñen moito máis valor aqueles que loitan sendo un deporte minoritario, porque non soen ter acceso a patrocinios, nin teñen espazo nos medios, nin na prensa, nin en televisións. Entón pelean día a día con cousas complicadas. O fútbol é o deporte rei, non é mellor nin peor, simplemente por circunstancias convertiuse nun deporte de masas no que hai diversos intereses non só os deportivos, sino intereses económicos, intereses sociais, incluso en algúns casos intereses políticos. Todo se usa e todo se compra e se vende. Os rapaces que pasan polo Aspontes, agardo que aprendan, e as rapazas, agardo que aprendan o mesmo que os que pasan polo club de pádel, que os que pasan polo Silex, que os que pasan por calquer asociación na que se valore o traballo en equipo, o compañeirismo e no que se promocionen os hábitos de vida saudable. Un concello ten entre as súas obrigas a promoción do deporte, principalmente o deporte de base, para min consideramos que é o máis importante, e por iso este concello ten unha liña de subvencións en concurrencia competitiva, desas que falábamos que hai unha bolsa, os clubes presentan proxectos e se lles valora. Dentro desas valoracións se valora o número de socios, o número de fichas federativas que teñen. Digo isto porque evidentemente o clube, coa masa social que ten, sempre ten unha alta valoración e recibe desa liña de concurrencia competitiva un importe moito máis alto que outros clubes, lóxicamente. Si se considera que o deporte de base ten que ser máis promocionado, que me parecería correcto, sería unha boa opción que todos os clubes se beneficiasen e se aumentase esa bolsa de cartos que se dá para as subvencións deportivas. E iso por unha parte. Por outra parte, a parte do expediente, a parte técnica da que Toni nos bota en cara que falemos, pero bueno, é parte do expediente. En este caso, o expediente, non sei se completo ou incompleto, pero o expediente o que ten é máis cousas que os expedientes que falamos previamente. Neste caso, é o primeiro reparo suspensivo. Isto implica que os servizos de intervención ven que as irregularidades que hai son o suficientemente graves como para que eles propoñan que se paralice o expediente. Isto o que fai é que, neste caso, no pleno se propoña que se levante ese reparo. Na comisión preguntamos se había outros informes, porque entendíamos que no caso dun reparo suspensivo, podía ser convinte, que houvese outros informes. Díxonsenos que estaban pedidos. Este informe, que agora si chegou, tivemos acceso a él este luns, outro informe da Deputación da Coruña. Está ben que agora os pidamos á Deputación, porque antes pedíamolos a algún abogado particular e había que pagar tal, e agora pedímolos á Deputación, entón está ben. Entón, claro, podemos dicir que hai dous criterios sobre diversos aspectos técnicos que a Deputación considera que son leves cando a intervención municipal considera que son graves. Entón, como Toni me acusa de parapetarme detrás de cuestións técnicas, prefiro parapetarme detrás do que para min son unha mezcla de cuestións técnicas e de cuestións éticas para nós. Estamos falando de que o club ten aberto un procedimento de reintegro de subvencións. Hai un procedimento aberto dende setembro do ano pasado que aínda non se solucionou definitivamente. Sei que non hai resolución definitiva, pero un ano considero que tempo suficiente para que isto se tivese pechado.
Pero no último informe provisional cifrase a cantidade que debería devolver en 93.000 euros. Ademais diso, existe un decreto, non sei se hai algo posterior a isto, se hai, por favor, dicídemo, onde se informa que o Tribunal de Contas que inicia actuacións para ver se hai algún problema contable con algunhas das subvencións adxudicadas a este club. Nos consideramos que, dada esta situación, é bastante arriscado e pouco convinte dar este tipo de subvencións ao club neste momento. Polo tanto, o noso voto sería que non. E iso non significa nin que nós queiramos que desaparezca o club, nin que nós queiramos... Todo iso son elucubracións, frases que quedan bonitas para tirarnos a nós, pero non é a realidade. A realidade é o que hai aquí. Bueno, Chicho, por favor. Sí. 5 minutos rápidos, sí. Pero isto como conta? Isto despois é tempo para min tamén. No, é que como Toni me acusa, no, eu non acuso de nada. Eu simplemente digo o que vexo desde aquí. Non sei o que verán os veciños, o que verán as asociacións, o que verán. Que me dá impresión, cando falo de derivadas, cando falo de escudarse, de que utilizades argumentos collidos con pinzas para tomar unha determinada decisión. Neste caso, ata agora vimos que era abstención, agora parece que no caso de Xuntos é en contra, e o Bloque pois se pronunciará máis adiante, non sei o que vai facer. Pero é collidos con pinzas, dis. Escudarse na parte técnica, pois precisamente, ti dis, voume escudar no que hai aquí, e dis que é arriscado, e eu che digo, onde está o risco? Evidentemente, nosotros non somos kamikazes, non somos uns descerebrados que vamos a dar subvencións a toda costa e mirando o risco. Si ti te fijas na concesión da subvención, Kiko antes o mencionou, é a primeira vez que se pide un aval. É a primeira vez que se pide un aval. E se pide un aval non por gusto, sino precisamente porque, despois me imagino que nos estenderemos no tema, por diversas circunstancias acaecidas nos últimos meses, pois hai o tema da concesión de subvencións o Clube Deportivo As Pontes, está efectivamente baixo a auditoría do Tribunal de Contas. Hai uns meses estuvo no xulgado tamén por determinadas cousas que pasaron, que despois me imagino que entraremos nelas polo miúdo, e se fala de risco. Onde está o risco? É dicir, aquí o que nos interesa neste caso na hora de conceder unha subvención, que despois tamén podemos falar, se queredes, dos expedientes atrás, pero agora estamos falando da concesión dunha subvención nominativa para o ano 2016. Se ti falas de que é moi arriscado conceder unha subvención ao Club Deportivo As Pontes, eu repito, onde está o risco? Se resulta que se concede a mitad, se avala xa non a totalidade do carto, que se vai librar, se efectivamente se aproba hoxe a subvención aquí ao Club Deportivo As Pontes, e espero e confío que se aprobe, a totalidade do carto que se vai librar ao Club Deportivo As Pontes está avalado xa non na totalidade, sino nun 20% máis para garantizar os supostos intereses de demora. Por lo tanto, o que nos debe preocupar aquí a todos, se é verdad que é o que nos preocupa, garantizar os intereses do Concello, o risco é cero. É cero. E aí está a explicación da aval. É dicir, sabemos que isto está baixo a lupa do Tribunal de Contas, nosotros estamos convencidos que a auditoría do Tribunal de Contas, mas os expedientes de reintegro ou de auditoría que iniciou o Concello das Pontes van a acabar favorablemente, é dicir, se ao final definitivamente resulta que o club non xustificou suficientemente, que tamén entraremos polo miúdo, se xustificou ou non xustificou, se xustificou a totalidade ou xustificou 200 euros nun ano, tal como decía a intervención, erróneamente, perfectamente erróneo, pero bueno, precisamente este pleno é bon para falar polo miúdo de todo o que queirades falar. Pero o que é obvio é que a concesión desta subvención para o Concello, o risco é cero. Cero, porque por eso está avalada. Pero xa non só na totalidade, sino nun 20% máis. Por tanto, se esa é a excusa para votar en contra da concesión desta subvención, busca outra porque esa non vale. Se iso o que efectivamente afirmas.
Creo que, perdona, Jessica, creo que quería decir algo Chicho, non? Sí, pero despois che dou o turno de palabra e xa contestas os dos. Vamos a ver. Bueno, xa o dixo Toni, para min é que son excusas, non... Se o dixen máis de... Non, ti riste, vale, porque aquí que máis dá? 200 rapaces, os rapazas que non faigan o seu deporte, os entrenadores, toda a ilusión de todo o mundo aquí, isto é igual, son unhas risas. Pero, bueno, para vos, ou para ti neste caso, son risas, para mí non. Dá a sensación que te escudas nun informe da interventora municipal e que che sirva de excusa para poñer en valor o teu voto en contra. O informe da Diputación, eu non digo que o de Cristina non se de valor, o da interventora municipal, pero o informe de Diputación ben firmado por o asesor xefe da asesoría xurídica, que dá cobertura legal a 93 concellos da provincia. Entón, non quero desprestixiar a intervención municipal, pero pola experiencia que poden ter en Diputación, pois podías facer un poquinho máis de caso e poder así cambiar ese voto negativo por un voto positivo. O que pedía ao final da miña exposición de apoiar pola responsabilidade, porque aquí parece que a responsabilidade da oposición é só de control, que a min é lexítimo e estou de acordo, pero vos levades esa responsabilidade a responsabilidade de destrucción. Pois en vez de tanto destruir, a ver se axudamos a construir para que todo o mundo esteña máis a gusto. E non estou falando de ilegalidades nin cosas por el estilo, porque están avalados no expediente o tedes por informes favorables. Ben, por onde empezar? Bueno, eu agradezo que interveñas hoxe, porque pensei que non ibas falar, como na comisión na que se levaron as subvencións só estaba alén, el xa dixo que levaba os expedientes ali porque os tiña que levar e estaban listos e punto. Está ben que fales. Dis que a mí me dan igual 200 rapaces. Non, a mí non me dan igual, pero cando os veciños non se escollen de concelleiros e de concelleiras é para velar tamén polo cumprimento de como van as cousas no concello, non só para facervos a vos o que a vos vos parece oportuno, tendo unha maioría absoluta. Vexo que aprendiches ben a lección, o das excusas debía ser algo que tiñades pensado, porque, claro, os meus son excusas, pero os vosos son argumentos. Bueno, a xente xulgará cando vexa evidente. Para min o que son excusas de mal pagador é xogar libremente cos cartos públicos, porque non son teus, claro, son de todos, xogar libremente con esos cartos, porque, como total, a ti non te importa, pero queda bonito ser o salvador, porque eres o salvador do club, eres o salvador do deporte mundial. Non, as cousas non funcionan así. Falabas do risco, que para nós non hai só un risco económico. O risco económico é unha parte. Habería un risco legal que poderíamos discutir, porque, como ben sabes, digo a ti, Toni, porque falabas desto, como ben sabes, un informe en contra ou un informe a favor non che garante despois cuestións posteriores legais, nin que hai un informe a favor, un en contra, entón que pasa? Val peso. Vale máis o de Diputación que o de Cristina, non? Vos, cando falades dos informes de Cristina, decides que estáis de acordo ou en desacordo, e a nos pasarános igual, con todos os informes. Aquí tamén hai un risco moral, un risco ético para nós. Seguir nutrindo de cartos públicos dados a dedo, e cando digo a dedo non digo que sexan ilegales as subvencións nominativas, pero sí que a decisión de a quen se lle dá é libre, é vosa, e vos decidides a este sí, este tamén. Dar esos cartos desa maneira a unha entidade que aínda está en diversos procedementos, do que non hai aínda un control financiero real de como
fixo coas subvencións, de onde se gastou, de onde está, cando todo ese procedimento ainda non está pechado, a nós parécenos grave. E parécenos tamén un risco, por iso dicía do risco, un risco moral. Cando vimos en anos anteriores como outras asociacións que non xustificaron, que tiñan concedido os 3.000 euros e xustificaron 2.950, se lles dixo e se lles avisou por 50 euros, como ten que ser, que as cousas contablemente non poden ir a un saco sin fondo, non? Entón, vos traedes a subvención, e máis traedela a pleno, outros anos dechedela vos, este ano decidís traedela a pleno. Esta é a razón real pola que se traen o resto das subvencións a pleno, para traer esta e falar de pringamos todos. Non, pois a presión que intentades agora apretar, a presión de que queredes destruir o clube, que tal, este tipo de rollos que ademais levades correndo durante tempo desde que iniciamos un determinado procedimento, que por certo, en todo o noso dereito, iniciamos un procedimento con toda a tranquilidade do mundo e sin facer ningún tipo de aspavento en ningún sitio, ni ningún tipo de publicidade, pois eu, de verdad, nós a esa presión non imos, non, é que nos dá igual, nós temos clarísimo que neste caso debemos votar en contra, e non porque os nenos nos den igual, ni porque non poden xogar a fútbol, ni todas esas cousas, simplemente porque isto non se pode facer así, nin se debía ter feito como se fixo durante todos estes anos atrás. E nós non imos ser cómplices desta situación. Permíteme, Chicho, por favor. Así que traemos isto a pleno para metervos presión e conseguir que votedes a favor desto. No. Equivocaste dunha razón. Mira, traigo a pleno ou traémolo a pleno precisamente para que poidamos falar aquí claramente do que se fai ou se deixa de facer claramente, porque aquí non hai absolutamente nada que ocultar e temos moitas horas por diante para tratar polo miúdo o que queirades, pero con luz de taquira vos cámara e que o vexan todos os veciños. Aquí non hai nada que ocultar. Aquí fíxose unha maniobra por parte da oposición, neste caso de toda a oposición, no voso dereito, evidentemente, todo o dereito do mundo, de facer unha serie de denuncias, se non acordo mal, primeiro diante do Tribunal de Contas e despois de ir ao xulgado. Con todo o voso dereito, pero a mí eso pareceme grave, porque eso, nosotros como goberno seremos unhos inútiles, unhos pelanas, o que queirades, xa nos xulgarán os veciños, a nós e a vos, pero levar un tema ao xulgado, sobre todo non estando seguro do que un está facendo, é demostrar incapacidade política total, porque saco un tema da esfera política, como eu non son capaz de levar o diante, ou de controlalo, ou de facelo da maneira que seña, e que seña un árbitro, un terceiro, que non faiga. Cando alguén xudicializa algo, saca o da esfera política e o leva a outro ámbito. E iso eu considero unha incapacidade. Pero que estas cousas non é unha cousa neutra. Vou ao xulgado e aquí non pasa nada porque isto non é o meu dereito. Pero cando un vai ao xulgado e ti dis que vosotros non fixetes publicidade, nosotros tampouco. Nosotros estuvemos caladitos. Como sempre que hai algo en investigación judicial, pois hai que respetar os tempos e xa o xulgado dirá. Pero que esa cousa que ti dis que está no teu dereito e que é tan inocua, pois genera inconvenientes. Porque isto é un pueblo pequeno, todos nos conocemos, pois ao mellor temos o conocimiento cada un o que ten das materias e é moi fácil falar. Botar a sombra da dúbida respecto de determinada xente, como pode ser o meu alcalde, como pode ser unha xunta directiva, que ao final o pueblo é libre de falar porque aquí a oposición resulta que veu que aquí se estaban facendo cousas raras e decidiu ir ao xulgado. Pois eso, que está no vosso dereito, e evidentemente, como digo sempre, aquí o povo nos xulgará cada 4 anos, pero a min pareceme, si queres que xo diga, e que quero ser calmado e prudente, pareceme lamentable, e me dá a medida da incapacidade política da oposición, porque nosotros poderemos ser o que señamos, pero unha vez que ti ou vos sacades da esfera política e xudicializades algo, estades manifestando unha incapacidade, é dicir, non conseguimos nada por aquí e vamos a ver se conseguimos por outro lado, pero que, a mí o que me parece lamentable que aquí, sendo todos veciños, non habendo absolutamente nada raro, se fixo
E se fai un daño gravísimo, non só os que estamos aquí, que os que estamos aquí sentados, tanto vos como nós sabemos a que nos arriesgamos, estamos baixos focos e temos que estar abertos e soportar estoicamente o que calquera veciño nos queira decir, ben seña por detrás ou a cara. Pero o problema é que aquí, que máis que menos, pois ten muller, ten fillos, ten pais, ten nais, ten primos, ten sobrinhos, sale a calle e ten que aguantar o que non está nos escritos e poñer a, digamos, a imaxe, a imaxe que cada un teña, e o peor, na picota. Para que? Para conseguir judicialmente o que políticamente son absolutamente incapaces, por eso falo de incapacidade. Volvo ao centro do asunto. Podemos falar das derivadas que queirades, e ampararnos en que hai uns procedimentos que non están conclusos ou que non están conclusos. Claro que non están conclusos, porque son os procedimentos administrativos ordinarios. Eso, eu estudiei Dereito polo Plan do 56, en penal, primeiro, parte general, unha das primeiras cousas que se aprenden é que, mentras a esfera administrativa esteña aberta, non hai esfera penal. Entón, como hai unha esfera administrativa aberta, en curso, cando se conclúa, pois xa se verá o que hai. E a esfera administrativa tampouco se acaba no Concello. Despois, pois, se resulta que alguén ten que devolver algo ou se entende que a intervención municipal interpreta que determinados gastos non están ben justificados, pois está o contencioso administrativo. E o mellor levamos a sorpresa de que despois de botar tanta sombra de dúbida, pois un xuez di que está todo ben justificado. En calquera caso, non vou falar de procedimentos que están en curso e que tampouco conozo o detalle, porque ainda que pertenencen ao Departamento Financiero e Tributario deste Concello non pasan polas miñas maus, porque están, digamos, a outro nivel. Pero o que está claro é que como procedimentos inconclusos xa veremos a ver en que queda todo. E estudiando os expedientes, o que non se pode decir en ningún caso é que o Club Deportivo As Pontes non xustificou cada ano hasta o último céntimo. Non só hasta o último céntimo, sino que neste caso, como ben día interventora, e vimos nas subvencións anteriores, que o Concello non subvenciona o 100% a actividade do clube, pois evidentemente, como obtiñe outros ingresos para a mesma actividade, pois tuvo que justificar 240 ou 150 ou que lle tocara. Que se justifique mal ou incompletamente non significa que non se justifiquen as cousas. Non significa que a xente este metendo as mãos na caixa e se quede cos cartos, que ao final é a imaxe que quedou aquí de todo isto. Botar a sombra da dúbida encima de determinada xente que pon o seu esforzo, o seu traballo, o seu tempo libre para unha actividade absolutamente altruista e toda esa dedicación de anos, botástela por terra facendo unha maniobra miserable. E non me quero enfadar, e se tedes un pouco de decencia, o que deberías facer é pedir perdón a un Club Deportivo As Pontes. Hoxe, aquí. Miserables, incapaces, algo máis? Tes algunha máis guardada? Vale. Supoño que a incapacidade política tamén a terán aquelas persoas que denuncian ante o xulgado cuestións de prevaricación, desa cantidade inxente de persoas, de concelleiros, que están denunciando en xulgados que despois concelleiros e alcaldes do Partido Popular, algún de outros partidos tamén, acaban no xulgado e son condenados. Supoño que tamén serán incapaces políticos que judicializan a política. Cando a oposición, cando nós decidimos levar este tema a outro lugar, parece que fomos ao xulgado e denunciamos ao club e cousas destas. Esa é a mentira que vos quixechedes vender. Esta oposición o que fixo foi poñer en coñecemento da Fiscalía, non facer unha denuncia penal, ni unha denuncia... Non, puxo en coñecemento da Fiscalía a información que tiña sobre diversos expedientes de subvencións. E a Fiscalía considerou que había motivos suficientes para levar o tema adiante. Así que supoño que algo tamén lle chamaría a atención a esa Fiscalía, porque eu aseguroche que nós non temos ningunha influencia en ningún fiscal, nin en ninguén que se pasee por ali. Ao mellor outros sí, non sei, pero nós aseguroche que non. Falas de si os expedientes non están conclusos, de espera administrativa, bueno, nós falábamos de derivadas e ti de dereito administrativo.
Tamén hai unha cuestión que se chama medidas cautelares que se pode acordar, non? Mentres hai algo que non está concluído, non? Pode haber, por seguridade, por tal, podense decidir medidas cautelares mentras as cousas non rematan, pero tampouco. Esa apreciación de que aquí alguén meteu as mans na caixa, terala a ti. Eu asegúroche que nin da miña boca, nin de ninguna das miñas conversas saiu iso. Porque nós, cando imos á Fiscalía, non estamos acusando ao clube de nada, porque nós o que temos que garantir son as actuacións do Concello, e vos, como grupo de goberno, as actuacións que levades a cabo. Neste caso, o teu alcalde, como dis ti, era... Non, dixeches o meu alcalde, por iso digo o teu alcalde, se dixeses o noso, diría o noso. O teu alcalde, sí, era unha das persoas que aparecía, porque evidentemente quen asina os papéis. Non sei por que ia aparecer outro se quen asina os papéis é el. E así de simple. E non seguimos lo tendo clarísimo. E sí, claro que o traedelo aquí para, non sei, esta extraña presión, para chamarnos incapaces, para dicirnos que somos miserables. E nós teremos moitas cousas que facemos mal e teremos que pedir perdón por moitas cousas aos veciños, pero que teño claro que nunca teremos que pedir perdón por intentar defender os dereitos, por intentar defender o patrimonio, por intentar defender a ética e por intentar defender a moral deste Concello. Inda que queda un pouco relixioso isto de moral, pero bueno, basicamente por intentar defender a ética en como se fan as cousas. E se cada un na súa vida diaria quere excusarse detrás de los niños, quen piensa en los niños, para dar cartos desta maneira continuamente a ese club, pois estades no vosso dereito e asumiredes o que fagades, igual que nós asumiremos o que facemos e o levamos asumindo. Así que creo que non hai moito máis para a nosa parte. Volvo ao mismo, non é... Perdón, un momentinho, Toni. Quero saber cantos turnos de palabra imos ter. Pois iremos vendo, o que non vou é deixar colgado sin poder falar ou responder a naide. Estás no teu segundo turno, si despois precisas un terceiro é necesario porque queda algunha cuestión importante, xa sabes que tamén cho dou sin problema. El che vai a contestar. Primeiro, pareceme, a comparación que fixeche, resulta que isto é o mesmo que quen denuncia a un concelleiro dun concello e a Bárcenas e a Barberá ou a quen seña, dame igual, o sea, está facendo tabla rasa. Aquí faz unha grande labora pola clase política, será que yo soy casta e tú eres diva, ou non sei, casta diva. Pero claro, eu eso de meter a todos no mesmo saco non me vale, porque non é o mesmo os casos que ti citas como exemplo, que outros concelleiros teñen que ir ao xulgado para denunciar casos de corrupción, prevaricación, malversación, con que estamos falando aquí. É que non ten nada que ver. Primeiro, xa non é verdad que arrojareis la piedra e esconderes la mano. Deixo ali e que siga o curso judicial en Fiscalía. Non é verdad. Da oposición, houve parte da oposición que se personou, non foi decir, non, aquí hai algo e que o xuez xa decidirá. Non. Aquí houve que se personou na Fiscalía, no xulgado, para ser parte no proceso. E me imagino que non sería para axudar. Fomos nós. Digo, alguén da oposición. Non, foi o Benegar, despois contesto. Non sería para axudar. Non, e xa te advirto que non só se presentou, sino que se presentará. Bien, perfecto. Aló cada un coa súa actuación. No que respecta a esta subvención, ti dis que aquí non só estamos para garantizar o Concello, sino que falas de dereitos, patrimonio, ética e moral. Pois non, señor, aquí estamos para garantizar o patrimonio municipal, o horario municipal e que os fondos se destinen axeitadamente, en todo caso, de forma legal. Falas de que concurrencia competitiva, si, non, pois volvo ao mismo, é dicir, hasta o propio informe da Diputación avala, é que neste caso, como club, é un club singular, excepcional e diferente, por moitas razóns que despois podemos entrar aquí. E, polo tanto, non se está facendo unha discriminación positiva porque se lles dé a uns máis e outros menos, sino que precisamente pola súa singularidade hai que tratarlo de maneira singular. Eso non significa que se este privilexiando, sino o mellor porque a situación é distinta
e o mellor é peor do que un pode pensar, pois o mellor hai que tratalo de maneira singular. En calquera caso, volvo ao mismo. Aquí vimos a facer, como decía Manolo un pleno anterior, aquí trátase de facer política. Pero trátase de facer política e ao final somos todos veciños, compañeiros e vivimos todos aquí nas Pontes. Entón, a hora de tomar determinadas decisións, eu entendo que non son gratuitas. E cando un as toma, as ten que sopesar moito, porque non se trata só de, evidentemente, estou de acordo contigo, o que meta a mão na caixa, o que faiga, cometa algún delito, pois evidentemente o que vexa, ten obriga de denunciarlo, nos obriga, e hai que facelo. Ahora, confundir a esfera administrativa coa esfera penal a mí pareceme grave, pareceme moi grave. E, sobre todo, facer o daño que se fixo e que se fai. Por eso, diste, non, por eso ven ao pleno. Pois claro que ven ao pleno, porque chegará un momento en que haberá que falar de todo isto claramente e haberá que explicar aos veciños que foi o que pasou, quen fixo que, por que se fixo, cal é a situación dos expedientes se os hai, que perxuicio se lle está causando ao Concello, desde logo. Na tua primeira intervención dixeches que era arriscado porque era un perxuicio para o Concello. Despois, cando se amosei que non se causa ningún perxuicio coa concesión desta subvención, sino que se garantiza hasta o último céntimo ou se garantiza o erario municipal porque se avala, xa non totalidade, sino máis da subvención que se vai conceder, xa me falaches de que iso xa non só é o patrimonio económico, xa non só é económico, son os dereitos, patrimonio, ética e moral. Non, a mí o que me dá a sensación é de que, por iso digo que non se fala do fondo do asunto, sino de derivadas. E o que digo, non estou chamándovos personalmente incompetentes. No, personalmente non. O que estou dicindo é, políticamente, cando políticamente salides da esfera política para entrar na esfera judicial, eso demostra unha incapacidade de facer a vosa laboura de control e vades ao xulgado. Aquí houve tempos, moito tempo, en que se judicializou a vida política local. Desde que entramos nosotros aquí, eso non se fixo. Nosotros, cando entramos aquí, fixemos borrón e conta nova. Por qué? Porque de que sirve mirar para atrás a ver quen fixo que, se o fixo mal ou se o fixo irregular? Como digo sempre, cada 4 anos os veciños soberanamente nos xulgan a todos. Nos dicen se o fixemos ben, mal ou regular. Entón, mirar para atrás non sirve de nada. Se algo conseguimos, e por sorte, neste pobo ainda hai memoria, desde o 2007 para aquí foi conseguir que a situación social no pobo se normalizara. Antes había unha tensión no pobo, ou uns locales eran de uns, outros eran de outros, había bandos, o que uns podían vir ao Concello, outros non podían vir ao Concello. Nosotros o que fixemos foi borrón conta nova, mirar para diante, e aquí, agora gobernamos nosotros, pero gobernamos para todos. Os que nos votan, os que non nos votan, os que non lles gustamos e os que lles gustamos menos. E non fixemos polémica de absolutamente nada. E máis, cando quero recordarlo porque así, cando se panfleteaba por aí ou se nos acusaban de 1000 cosas, sempre che dá a decir, bueno, hai que contestar. Nunca entramos nese xogo e non queremos entrar. Por eso, o que me parece lamentable, e digo que demostra unha incapacidade política, é dar ese paso de decir, pues bueno, pues con isto vamos a xulgar, con isto o que vos pareza. Dá a mostra ou a medida da incapacidade que temos de facer política, da maneira que seña. E damos un paso máis alá que trae consecuencias graves, moi graves, para determinada xente. E entendo que, salvo que a cousa este moi clara, e evidentemente, se todos vemos que alguén está cometendo un delito e hai uns indicios racionales e suficientes, pois o mellor hai que facelo, pero eu entendo e estou convencido que este non era o caso. Non era o caso. Sí, eu quería, claro, que antes, vale, ti decías, ou poñíamos como salvadores. Bueno, aquí nin eu, nin o equipo de goberno non sentimos salvadores de nada, sino responsable, neste caso, de moitas cousas, neste caso, de unha subvención. Falabas tamén de que se debía vixiar. Eu, dende logo, non vou coller ese papel de policía, andar vixiando na xestión interna non deste clube, senón todos os clubes ou asociacións veciñais ou culturais teñen os seus procedementos internos. Neste caso hai unha masa social de máis de 500 socios, que son eles, en tal caso, poderei ter a miña opinión, pero totalmente persoal. Pero son os socios os que deben decidir
a xestión de unha xunta directiva. Se non lles gusta, outra xunta directiva. Teñen os seus medios. Non creo que seña nin sano, nin bon, nin positivo que nós teñamos ese papel de policía, vou dicir unha denuncia. Hai que medir os daños colaterales. Este é un pobo bastante pequeno, que eu, se teño a intención, xa digo que é lexítimo pola vosa parte, de iniciar calquera causa, o que podo facer, se son responsable, inda que seña desde a oposición, é informarme. E o mellor podíaste informarnos se o fixeche, pois os afectados, e mirar os daños colaterales. Porque isto é como lanzar unha bomba, porque queres destruir a unha determinada persoa, pero levaste por diante un hospital. Entón, é sen causa, porque ao final a causa está archivada. Entón, eu faría así, desde a boa vontade, que non vexo nese caso en vos, porque se tuverades de colaborar, de tirar para adiante e de apoiar as cousas que se fan ou as asociacións que traballan, pois eu dende logo informaríame de todo isto. Creo que non os fixestes. Agradezo que diga Toni que o de miserable e incapaz non é algo persoal. Supoño que o de casta diva sí. Eso vaime quedar, chegoume a alma. Non sei, podelo acuñar porque igual chocolle algún para escribir algún panfleto a partir de hoxe. Está ben. Non sei se non chamar a ONU porque con vos chegou a paz social. Igual hai que propoñer algún premio específico ou tal porque chegou a paz social. Si por algo nos caracterizamos en xuntos é por tomar as decisións todos xuntos e por debatilas profundamente. Igual ás veces demasiado. Por iso a veces tardamos en decidir que postura tomamos con algunhas cuestións, como foi esta. Eu podo dicir que tardamos en decidir que íamos facer meses. Por qué? Porque precisamente vimos que había indicios, fixemos as nosas consultas, non chegou a contar, porque creo que debe quedar na privacidade das persoas coas que falamos, as nosas investigacións, os nosos contactos con xente do clube, ou que sempre estivemos dispostos a falar con aquelas persoas do clube que nos lo pediron. Iso sí que o fixemos. Outra cousa é que a nosa valoración final e a nosa decisión final non sexa do teu gusto. Pero sí o fixemos. Así que iso creo que non nos lo podes botar en cara. Que evidentemente son os socios que teñen que decidir a xestión. Evidentemente. Nos aí non temos nada que dicir. O que temos que dicir é sobre o que fai o Concello. É sobre o que fai o Concello, sobre o que nos pronunciamos. En ningún momento sobre o que deixa de facer ou fai o club. O que pasa é que as cousas que fai teñen incidencia sobre o que fai o Concello. É así de simple. E non seguimos tendo claro, por moito que a castadiva incapaz non sexa capaz de facelo políticamente. Nos valorámoslo e decidimos que esa era a vía que tiñamos que seguir. E non por iso deixamos de facer política. Non por iso unha cousa non invalida a outra, por moito que ti agora o queiras vender aquí. Solo un inciso para non alargar o tema innecesariamente. Vosotros tomades unha decisión que vos costa tempo e despois isto foi a Fiscalía e a xueza en Ferrol nun tempo récord, que non vin tanta celeridade nunca, archivou, non veu absolutamente nada. Entonces, cando un denuncia, pois os procedimentos judiciais levan un trámite, pois a mellor hai un xuez que o admite, despois se piden probas periciais, interrogatorios, leva un trámite largo. Pero cando ti denuncias e te acabas de decir que estás conforme co actuado e que isto debe ser así, que faces política por outro lado, digo, cando un xuez de forma tan meridianamente clara, unha xueza neste caso, vos di que non había nada de nada en tempo récord, e que o millor é que non había nada de nada. Pero xa non é que seña opinable, é que non hai nada de nada. Porque o dixo unha xueza. Entón, o millor terás que pensar ou repensar se o que fixestes foi correcto ou non, ou que indicios había. Aqueles indicios, aquelas averiguacións, aquelas investigacións tan profundas que fixestes, que vos levou tantos meses, resulta que ao mellor eran erradas.
porque a xueza dixo que non había nada de nada. Entonces, estades no vosso dereito? Bien, pero a min personalmente, si isto vai seguir así, é dicir que vosotros estades no dereito de ir collendo expediente tras expediente, reparo tras reparo, e ir ao xulgado. Outro. Pero si esa é a vosa maneira de entender a política, pois o que nos queda por ver. Pero bueno, evidentemente está de novo o dereito. Ti queres dar a impresión de que o que facemos é coller donde aparecen todos os reparos suspensivos, levamos á Fiscalía. Se iso fose así, tiñamos o xulgado de Ferrol saturado, e ti sábelo. Así que non é así, non? Estamos falando dun caso concreto. A parte desta concelleira incapaz e miserable, tamén debe haber un fiscal incapaz, porque é o fiscal quen dixo que sí que había algo. Pero como non pode ser de outro modo, e aí sí nos pronunciamos, porque consideramos que o debimos facer, aceptamos as decisións judiciais, non podía ser de outro modo. Pero iso non implica que nos creamos que o fixemos mal. Non, fixemos o que tiñamos que facer. Vimos que había indicios de que algo non estaba ben e fomos onde crimos que tiñamos que ir. Estamos moi tranquilos con toda a nosa actuación. E hoxe seguiremos moi tranquilos cando votemos en contra. Bueno, iso sí que me preocupa que estedes tranquilos, pero bueno, a la vos. Sí que é verdade que tiña esperanza, Jessy, que despois de todos esos meses que estuveste debatindo para pronunciarse e que me dixeras, de verdade que tiña esperanza que me dixeras que non falarades con naide do club, porque se falastes con xente do club e tomaste esa decisión, sí que me parece moi triste, de verdade que me parece moi triste. Sí. A ver, eu vou empezar con orden tamén, a tentar manter a tranquilidade. E entonces quería preguntar por que as peticións que fixemos na comisión de incorporación a este expediente dos expedientes de reintegro de 2011, 2012 e 2013 non figuran no expediente. Non sei, eu non estaba nesa comisión, pero quero dicir, non estando, non entendo que teñan que estar. Volvo ao que falaba desde do minuto 1, como explicou Chicho antes. É dicir, estamos falando da concesión dunha subvención para este ano 2016, que é uns antecedentes, certo, que podemos falar polo miúdo deles aquí, ningún problema. Ahora, teñen algo que ver coa subvención? Non. Evidentemente que isto está baixo a lupa do Tribunal de Contas, dixeno antes. Por que se pide aval? Dixexelo antes. Hai unha asociación que se pide, neste caso un club deportivo, que se pide aval precisamente porque está no Tribunal de Contas. Porque alguén o levou ali. Entón, como está no Tribunal de Contas, nosotros temos que asegurar que non se perxudique de ninguna maneira o patrimonio municipal. E, por lo tanto, se pide un aval. Digo, non só do 100%, do 120%, que asegura o principal máis os intereses. Por lo tanto, si a dúbida de votar a favor desta subvención é o posible perxuízo que se poda causar ao erario municipal, é nulo. É nulo. E os expedientes anteriores, cando estén concluídos, poderemos falar deles. Pero unhos expedientes en curso, para que os metemos nun expediente para a concesión dunha subvención este ano? Para tratar de sembrar máis dúbidas, para axudar a levantar a mão a favor da subvención? Entendo que non. O único que fai é sembrar dúbidas. Por qué? Porque non están conclusos. De feito, xa na alguna comisión comentamos como van os expedientes, canto lle vai tocar devolver? Pois non recordo que cifra era, pero era unha cifra moi alta. E despois, algún dos expedientes que foi avanzando, esa cifra se minorou, pero nun 80%. De que sirve eso? Falar do que pode ser, non? Vamos a falar, cando seña, vamos a falar do que é. Meter os expedientes, é unha opinión que estou dicindo, non digo que deba ser así, pero meter uns expedientes que non están concluídos nunha subvención para conceder para este ano non só non axuda, sino que pode sembrar ou sementar ainda máis confusión. Bueno, o sea, nos metiches porque non consideraches que tiveran que estar aí, ¿no? Porque non están concluídos. Vale, correcto. Entonces, a mí con esa contestación, chéganle, nada máis. Eu estou pedindo contestación a algo que xa dixemos en agosto e que alén quedou de miralo. Xa dixemos ali que non nos preocupaba se era legal ou non era legal. Nos o que pedíamos era que se incorporaran aí. Entón, ti dis, non consideramos porque non están conclusos. Punto. Con eso, chega.
chega. Eu non estuve na comisión, pero... Joder, pero estuvo teu compañero e hai unha acta. Pero eu estou manifestando a miña opinión. Eu estou manifestando a miña opinión. Se os expedientes non están concluídos, non ten ningún sentido metelos nun expediente. Desde ese día... Porque non van a dar ninguna luz sobre o fondo do asunto, sino que poden sementar máis confusión. É a miña opinión, única e exclusiva. Bueno, pois, a ver, non estiveches na comisión, xa o sei, porque eu si estive e ti non estabas. Pero estaba o teu compañeiro, hai un acta. E estamos falando dun expediente en este pleno. Cando menos mirar. Cando menos mirar. Porque senón, ao final, que facemos? Que nos temos que ir reunindo con cada un de vos antes do pleno. Bueno, pois entón convocade comisións e xa está. O levade as cousas a cada comisión. Que igual era millor. Non que lle toque a lén de levar cousas que despois se ve que non son nin dele. Entonces, eso primeiro. A mí o único que me interesa é pedimos que se incorporaran aquí o resto de expedientes e vos considerades que non se tiñan por que incorporar porque non están conclusos. Non? Joder, pero... A ver, eu estou lle preguntando ao goberno municipal. Imagino que ti estás actuando aquí como responsable da área de Facenda, dun goberno municipal. Por lo tanto, entendo que o goberno municipal non é Antonio Alonso que me está contestando, digo eu. Vamos a diferenciar a esfera. Vale? Ben, segunda pregunta, se me podedes contestar, e esta creo que é Chicho que na debe de contestar, a ver se a sabe. Imagino que sí, imagino que sí. Hai dúas propostas feitas. Unha de agosto, de principios de agosto, non recordo ahora mismo a data anterior, e outra esta, que son distintas. Na anterior propoñíase darlle a esta entidade unha cantidade e reterlle o que era dos expedientes de reintegro, e en esta non se fai mención para nada dos expedientes de reintegro. Entón, preguntar por que ese cambio na proposta. Por certo, a anterior votache a favor vos na comisión. E en esa sí que estaba Toni. Foi quen votou a favor sin ver a proposta. Sin ver a proposta. Tamén hai acta. Non estaba a proposta feita, díxose de palabra, e ali votachedes a favor vos desa proposta. E agora temos outra proposta distinta. Entón, gustaríanos saber por que ese cambio de opinión. Pois vou xa contestar eu, non porque Chicho non sepa, sino precisamente porque fun eu que estaba nesa comisión. Por que se cambia? Única e exclusivamente, primeiro, salvaguardando os intereses do Concello das Pontes e segundo e principal, para tratar de axudar ao Club Deportivo. Para tratar de axudar ao Club Deportivo. Preguntaba antes por Jessica polo tema das medidas cautelares. Se me escapou, aproveitamos agora. O que non se pode é por unha situación que este pasando o Club Deportivo As Pontes pasarse de frenada. Pasarse de frenada, porque se lle pido que me avale a totalidade da subvención e encima adopto como medida cautelar reterlle a parte da subvención que lle teño que pagar, para eso non vimos aquí a nada. E é un exceso de medidas cautelares, é un exceso de cautela, é un exceso de precaución. Que se adopta, primeiro, tratar de axudar a toda a costa do Club Deportivo As Pontes, que é ao que vimos hoxe aquí, e cada un que explica a súa postura. Entón, dai o cambio de postura. A intervención manifestou o que se debería facer para asegurar o horario municipal e eu, pois, en conversación aberta, que recordo que coa interventora accidental e coa interventora, a mí parecíame un exceso, porque está ben que se garantice o 100%, máis o 20% máis para os intereses de demora, pero xa encima reterse a subvención en base a uns expedientes que non estaban concluídos, en base a unha suposición, parecíame un exceso, e por eso o cambio. Eu creo que leí mal, pero esa non foi a proposta da que votaches a favor nesa comisión. Non aparecía para nada o tema do aval e só aparecía o tema do reintegro. De reter os reintegros. Non a mezcolanza que te estás facendo das dúas. Son dúas propostas totalmente distintas. E están as actas, repito, xa non é interpretación nosa. Nun primeiro momento, a vosa proposta verbal, nunha comisión, foi: vamos a dar esta subvención de 200.000 euros, pero vamos a reter o que hai dos expedientes de reintegro. Concretamente, deixabades fora 2013, metíades 2011, 2012, nada máis, xunto cas sancións correspondentes tamén, vale? E non falabades para nada desa aval. Agora, hai un cambio onde decides: non meto os expedientes de reintegro e pidolle un aval do 120%. Esas son dúas propostas. As dúas votáchedes a favor, vale? E estou preguntando o cambio de opinión. Pero non mezcles, non son unha única proposta. Aquí o que se trata é, xa sei que somos lentos, que tardamos moito, Jessica decía antes que tardamos moito en pagar as subvencións, pero que
facer todos estes expedientes é complicado, complicadísimo, e máis sabendo que estamos traballando nun campo minado. Sabemos que estamos traballando nun campo minado, e non é nada fácil. Sabemos que temos que xugar, o sea, aquí xa pasamos, como dixen antes, da esfera política á esfera xurídica, e, polo tanto, hai que ter precaución. Lo decía antes, nosotros non somos kamikazes, non somos responsables. Temos que poñer por diante o interés xeral de todos os veciños e, segundo, tratar de axudar a toda costa a un club ao que lle queremos axudar. Pero porque entendemos, non porque nos dé a gana a nosotros, sino porque entendemos que hai interés da maior parte dos veciños das Pontes. É interés da maior parte dos veciños das Pontes. E estou convencidísimo. Pese a quen pese. É interés da maior parte dos veciños das Pontes. Este expediente deu muchísimas voltas. Os expedientes de 2011-2012, cando verbalmente se vos informou daquelo, eran os únicos que estaban concluídos provisionalmente, pero á espera da presentación de alegacións por parte do club. Entón, aí parece que xa había unha cifra, pero que todavía non era definitiva. Se despois metíamos o 2013, que era cando salía unha cantidade exagerada, que despois parece ser que non é tanto, o sea, ao final non había ninguna seguridade para o erario municipal de garantizar o interés. E entón foi cando se busca outra solución, que vai, como son expedientes administrativos non conclusos, e por eso non poden formar parte deste expediente, aparte que teño as miñas dúbidas de que deberán formar parte deste expediente, pois se va a outra parte, que como a lei prevé que teñen que presentar un aval pola subvención que se prepaga, pois vamos a ver se o club ten acceso a ese aval e garantizamos o 100%, xa non o 100%, o 120%, a subvención que se prepaga. É dicir, que non vai haber en ningún caso prexuicio para o Concello. De aí veñen esos cambios. O ánimo e interese única e exclusivamente de axudar con a máxima celeridade posible o Club Deportivo As Pontes. Eu pediría que leras ben o informe da Diputación. Con eso que acabas de afirmar aí. Da garantía total e absoluta. Eu pediría que cando se ven aquí a pleno e queredes transparencia, debate e demais, se lean ben o que din os informes. Vale? Por continuar certo orden tamén. Bueno, decías antes que tiñamos que pedir perdón. Vale. Eu creo que aquí, se hai alguén que tiña que pedir perdón, sodes vos, o resto de entidades que aparecen hoxe aquí nos convenios, porque estades demostrando que o verdadeiro motivo de traer a pleno as subvencións nominativas é este. E además, acabado de dicir vos, temos tempo para debatir desto que queirades. Porque cuidedes facer un pleno monográfico desto xa desde fai tempo, desde que se vos estaba pedindo información deste tema. E non fixechedes nada. E ora traedes o resto. Co cal, o que decía ao principio, vos metedes a unha serie de entidades no mesmo paquete. E a situación non é a mesma. Por lo tanto, eu sendo vos, sí que lle pediría disculpa ao resto de entidades que aparecen aquí mencionadas tamén. E é unha cuestión de apreciación do BNG. Vale? Igual que a vosa, era en outro sentido tamén. Vale? Creo que confundides moito. E además vos interesa confundir. O que fiscaliza esta parte de aquí non é a actuación dunha entidade deportiva. Non? Para nada. É a actuación municipal, da xestión municipal. En ningún momento se presentou en ningún órgano nada contra esa entidade deportiva. En ningún momento. En ningún momento. Quen ten a responsabilidade é a responsabilidade municipal. Vale? E por que se toma esa decisión? Porque aquí, desde fai tempo, cando se vos estaba pedindo información desto, pasáchedes ampliamente. Pasáchedes ampliamente. É dicir, o voso criterio, ese do que falades tanto, é chequera e cargo por diante. E xa está. E davos igual. Por qué? Porque non é voso. Non é voso. Eu creo que se vos tuverades que xestionar as vosas finanzas particulares, igual que facedes en este caso, bueno, teríais dificultades. Non creo que o faigades cos vosos cargos. Para nada, Eso podo aseguralo demais, por moito que digades. Importante tamén un dato. Estamos a falar desta subvención aquí que leva reparo suspensivo. Hai outra que tamén o leva tamén, co cal, en este pleno vamos a ter que levantar ou non ese reparo suspensivo. E é un tema que ten vinculación co tema do alcalde tamén, do alcalde que ti chamaches, teu alcalde, e que nos entendemos tamén que o alcalde de todos. Vale? Bueno, pois tamén nos gustaría que pudera estar aquí para falar deste tema. Eu creo que podría enriquecer o debate bastante. Tería moita máis información da que tedes vos para poder dar aquí tamén. E sería interesante que estivera. Vale? Como sería interesante que puidéramos estar a totalidade
Pero quen toma parte nun asunto, nos entendemos máis directamente que sí debería de estar, e non está, non é a primeira vez que ocorre, non? E non son o tema de Diputación. Por certo, xa se mencionou antes, informes de Diputación para levantar reparos suspensivos. É a primeira vez, en moitos anos. Hasta agora sempre o fixéchedes con abogados externos, sempre. Por certo tamén, nos revisaremos este tipo de proceder porque entendemos que non está de acordo co regulamento da Deputación. O regulamento da Deputación di que se pode informar ao Concello de servicio de asistencia a municipios, non é o servicio de asistencia ao goberno municipal. E, polo tanto, dificilmente se pode utilizar este servizo para levantar reparos suspensivos dos técnicos municipais. Chicho, habilitados estatais. Habilitados estatais. Por lo tanto, quererlle quitar importancia en función de quen asigna este escrito e outro habilitado tamén estatal, pois non hai diferencia entre eles, nin en conocemento, nin en experiencia, nin en formación. Ninguna. A única diferencia é o organismo de onde procede. Nada máis. Un está na Diputación e outro está no Concello das Pontes. Home, que con experiencia, verá... No, por que experiencia? Non digo que sea máis válido un que outro. Conoces o currículo desta persoa a ti? En anos traballados. Sí. Eso xa é experiencia. Pero conoces o currículo desta persoa? No, nin de un nin de outro. Pero en anos traballados... Entonces, a que ven esa apreciación? A experiencia e anos traballados. A que ven esa apreciación? En anos traballados. Para non ser tan importante un como a outro. Un como a outro. Vale. Decir que isto está no Tribunal de Contas, que mesmo dixeches. Por certo, nos levamos tempo pedindo que nos enseñedes tamén o escrito do Tribunal de Contas para ver que quere decir esa peza separada que se abre, e a día de hoxe tampouco tivemos acceso. Tamén nos parecería necesario que estivera neste expediente para que a xente, cando vai a votar, sepa o que está votando tamén e as responsabilidades que está adquirindo cada un na súa votación. Pero, bueno, parece que vos optades polo de sempre. Ainda que aquí sempre se di que temos acceso a todo, a nada. A nada. Ora ben, tamén o adiantamos. Nos vamos a coller este acordo, este expediente, e vamos a poñer en conocimento tamén do Consello de Contas, que foi o que fixemos no seu momento. Darlle a información que tiñamos, que non era toda, ao Consello de Contas. E o Consello de Contas foi quen tomou a decisión de derivar, por un lado, a Fiscalía, e por outro lado, ao Tribunal de Contas. Esa é a decisión dos... Daremos de conta tamén ao Consello deste acordo, por si ele entende que isto ten algo que ver ou non. Nos, a vista do informe da incapacidade política da oposición e demais, mira, volvo a repetir, é responsabilidade exclusivamente vosa, por oscurantismo, por non deixar ver ningún tipo de expediente, a pesar de que se vos pedía, por non querer falar dos asuntos. Vale? Non é unha incapacidade política, é encontrarse aquí unha parede que o que fai é ocultar toda a información. Vale? E cando se lle pide, nos plenos, di que non hai ningún problema, pero cando salimos de aquí, volvémonos a topar co de sempre. Vale? Co de sempre. E veremos despois, no capítulo de robos e preguntas, a ver si eso así ou non. Puxos en conocimento do fiscal. Imagino que o alcalde, cando menos, tería o escrito e vos lo puido enseñar. O escrito que presentamos, o único que facía era narrar feitos, nada máis. E os feitos dos que nós disponíamos, uns a través dos decretos que non podedes ocultar e outros con información externa. E iso foi o único que fixemos, poñelo aí. Por certo, non foi a xuiz quen decideu, como te dis, decir que aquí non pasaba nada. Mentira. Vale? Se estivera o alcalde aquí, igual xo podía corrixir el xa. Pero vou xo corrixir eu, se mo permites. Porque nós, si nos persoamos tamén aí. Por qué? Por coherencia. E en outras cousas, por poder ter documentación. Aquela que vos nos negades. Ahora xa temos. Temos esa documentación. Temos máis información. Vale? Pero o penoso é que tuviéramos que ir a esa vía para conseguir. Cando máis doado é que ti que atés aquí non la poderas dar, pero tuvemos que ir por esa vía precisamente. Vale? O fiscal primeiro acusa ou di que pode haber indicios de malversación de fondos públicos.
Despois, cambio e di que pode haber indicios de prevaricación. E ao final, nun tempo récord, e con un informe de outro fiscal, non del mesmo, di que non hai nada de nada, á vista das intervencións orais que houve. Por certo, intervencións orais donde este grupo que se persoal non pudo preguntar, porque non se quixo contestar ás súas preguntas. Vale? Non, está así, Toni. Está aquí, podemos enseñar. Podoche enseñar a declaración do alcalde, a declaración de outra persoa, e decirche tamén que se negaron a contestar as preguntas que quería facer a nosa representación. Que non me interesa. Bueno, non che interesa, por algo será, que non che interesa. A nós hubiéramos interesado que contestara, vale? E non quixo contestar, por algo será. En calquera caso, tan malo fixemos, que en setembro, curiosamente, o alcalde decide abrir un expediente de reintegro da subvención do 2011, en setembro de 2015. Setembro de 2015. E decide abrirlo a respecto de 2011. No mesmo día decide abrirlo a respecto de 2012. E 3 días despois decide facer un control financiero a respecto da subvención de 2013. Fixémolo mal. Por qué? Entón, se estuvera aquí o alcalde, explicaba, abre eses expedientes en esas datas. Por qué? Por que o fai en esas datas? Porque aí xa ten claro que pode haber algunha irregularidade, algún problema na justificación despois de 4 anos. Por que abre en ese momento esos expedientes? Claro, ahora dís, é que son expedientes inconclusos. Joder, explica a ti que subvencións concedidas no 2011, no 2012 e no 2013 están hoxe en día, no 2016, sin concluir. Por qué? Eso é, como diste, un tema administrativo que leva moito tempo. Lévanse 5 anos en tratar de rematar ca xustificación dunhas subvencións. Creo que non. Comentábase antes, a outras entidades mandóuselle reintegrar cartos en bastante menos tempo. Entonces, estamos a falar de que hai expedientes de reintegro de subvencións que, contando 2011, 2012, o que sabemos de 2013 que comentaches verbalmente, e o que pode ser 2015, que ainda non temos datos tampouco, pode estar superando as cuantías que establece a lei de subvencións. Por iso decimos que para nós é importante que isto poida estar aquí, que o resto de expedientes poidan estar, e non decimos nós, di a propia Diputación, dese persoa que Chicho entende que ten maior conocemento que a técnico municipal. Entonces, lendo ben o informe, podedes ver que o di tamén o propio informe da Diputación. Vale? Eso é o que di. E a lei de subvencións di o que di, non di o que queremos que diga. Vale? Di que se pode perder a condición de beneficiario de unha subvención en determinadas condicións. E nos entendemos que esas condicións se poden estar dando neste caso. Vale? Nos o que pediríamos en este momento é que retirárades este expediente da orden do día, que finiquitárades ca maior asilidade posible os expedientes de reintegro que están en cursos, e unha vez que se remate con eso, tomemos a decisión que teníamos que tomar. Sí, o sea, estás pedindo que sigamos sin conceder subvención ao Club Deportivo As Pontes. Bien, pues no vamos a facer. Nosotros montamos expediente da mellor maneira posible, informándonos o máximo posible. Non sei se isto derivará unha responsabilidade ou non, si volveredes ao xulgado ou non. Quero dicir, a nosotros eso de verdad que nos dá igual. A mí polo menos dame igual, non sei se o resto dos meus compañeros. A mí dame exactamente igual. Aquí facemos as cousas da mellor maneira posible, asegurando, e estou convencido, de que na concesión desta subvención o erario público non corre o mínimo risco, porque está perfectamente avalado, xa non só no 100%, sino no 120%, incluso se houbera posibles intereses de demora. Por lo tanto, vamos a conceder a subvención. Disme,
unha cousa que ainda non entendo, me estás dicindo que lle teño que pedir perdón ás outras entidades porque as traemos aquí. Home, é que ou as subvencións nominativas veñen todas a pleno ou non ven ninguna. Por lo tanto, terán que vir todas as que hai. E me imagino que, ainda falta alguna que virá nas próximas semanas cando teñamos os expedientes concluídos. Pero eso non é perxudicar a nadie ni metelas no mesmo paquete, nin considerarlas igual. Metémolas no mesmo paquete a hora de axudalas, de colaborar con elas, pero non para perxudicalas. En que as perxudicamos ou en que as metemos no mesmo paquete? Porque digamos, a imaxe, a ética do Club Deportivo As Pontes está tan manchada ou tan lixada neste punto que non se poden comparar co resto de entidades. Non, señor, que aquí igual para todos neste sentido, é dicir, ou veñen todas ou non ven ninguna. Que é obvio que este pleno ven aquí hoxe ou as subvencións nominativas veñen a pleno polo que pasou co Club Deportivo As Pontes, é que non se oculta en ningún momento, pero que antes non había ningún tipo de problema, entre comiñas, e ora hai, non? E como hai, aquí temos que vir e explicarnos, cada un dar os seus argumentos diante de todos os veciños, e despois os veciños decidirán se eu teño razón, se me creen a min, se te creen a ti, se lle dan a razón a Jéssica ou a que enseña. Pero eu quero explicarme aquí polo miúdo e sin ningún tipo de cortapisa e falando de todo o que se queira, clarito, porque non temos nada a ocultar. Vamos a conceder a subvención ao Club Deportivo As Pontes porque estamos convencidos de que non perxudicamos nada ao Concello. E así se asegura no expediente cando se expide a prestación dun aval. E a quen lle habería que pedir disculpas, que o meu punto de vista, en todo caso, é o Club Deportivo As Pontes, porque precisamente se discrimina e ela ten que presentar un aval porque está baixado para o Tribunal de Contas. Por eso teñen que presentar un aval. Ahora, se resulta que Kiko chegou a decir que a culpa desta situación é miña, se por mí non é, se é miña, pois aquí, por se acaso houber alguna dúbida de que, como di o señor Francisco da Silva, a culpa desta situación é miña, sinceramente vos pido disculpas. A min pedir disculpas e perdón, por se acaso non me dou en prendas en pedírvolo, porque aquí o señor Francisco da Silva dixo que probablemente esta situación sería culpa miña. Pois se é culpa miña, sinceramente lle pido disculpas ao Club Deportivo As Pontes. Regulamento da Diputación, que non procede. Diferencia de formación, que sí, que carajo se non hai diferencia de formación. Eu penso que sí, un é xurídico e outra é económica. Hai unha diferencia bastante. Entón, para según que temas, pois eu confío mellor para ler un balance ou pois confío máis nun económico, pero para estas cousas xurídicas confío máis nun xurídico. E a experiencia, o currículum neste caso de Ramón Valentino, conoce por miúdo, pero, bueno, a experiencia ten, é xurídico, por lo tanto, o informe que fai para min pesa, bastante. Non é cuestión de báscula, ni de nada disso, pero, bueno, eu doulle, doulle unha certa credibilidade. E diferencia de formación hai, de experiencia tamén. Para min, literalmente. Dar conta ao Consello de Contas, perfecto que colaboredes na agilidade do Consello de Contas. Sabedes que todos os reparos, non agora, sino xa de sempre, por lo menos que estamos nosotros, que se levantan neste Concello, van ao Consello de Contas. Sempre. Listado. Todos os anos. Está ben que colaboredes con o Consello de Contas agilizándolle ou orientándolle información, pero, bueno, quero dicir, non facedes nada que non fixera o Consello de Contas antes. Oscurantismo. Pero que oscurantismo? Si aquí parece ser que Xuntos falou co clube, que vosotros falastes co clube, que aquí todo o mundo falou co clube, pero en realidad nadie sabe nada. Pois eu penso que aí hai unha directiva, aquí conocémonos todos, e é sencillísimo. Antes de liala, como se liou, parece ser que por culpa miña, por oscurantista, pois aí estamos as persoas, estamos os veciños, están as entidades, e tan sencillo como ir tomar un café, quedar coa directiva e preguntar que pasa aquí, que problemas hai, como resolvemos, podemos axudar en algo, podemos axudar en algo. Esa é a actitude que entendo que deberíamos ter os que estamos aquí. O resto é xogar a outra cousa, a que eu non quero xogar. Dúas preguntas rápidas. A primeira, cal é a cantidade que en este momento se baralla dos expedientes de reintegro e de aqueles que xa están fiscalizados ou que se están fiscalizando? Non é que non xo queira decir, é que non sei. Non sabes? Non sei porque eses expedientes non pasan por min. Sabes que na tramitación os impulsa o alcalde, non pasan por min, ningún. Non é que os descoñeza completamente, pero non pasan por min. Pero sendo da área de Facenda, sendo o segundo tenente do alcalde, pertenecendo ao goberno municipal, eres capaz de decir aquí en este pleno que non sabes. É dicir, tanta importancia ten este expediente, tanta, e ti non eres capaz de
dicir ni unha cifra aproximada. Estásme... Carajo, que queres que me aproxime. Pero a mí gústame ser serio con estas cousas. Con estas cousas gústame ser serio. E se me pides unha cifra e non sei, digo che que non sei, prefiero quedar de ignorante ou de incompetente antes que arriesgarme a darche unha cifra da que non teño a certeza. Non son descoñecedores dos expedientes, pero non pasan polo meu negociado. Aunque Fiscalía recomenda que pase ao xuzgado o asunto por si o xuzgado entende que puidera haber algunha cuestión susceptible de ser xuzgadas. E, efectivamente, o xuzgado decretou o archivo inmediato dese asunto. A min, cando oigo falar, por exemplo, a Jéssica, cando decía de que, bueno, que todas as asociacións, todos os clubes que son iguales, que por que, de algún xeito, había certa, non sei se favoritismo ou discriminación para non sei o que se pretendía decir, non? Co Clube Deportivo As Pontes. Solo apuntar que aquí, para nós, como grupo de goberno, todos os clubes e todas as asociacións son exactamente iguales, absolutamente todas, en canto á importancia e en canto ao seu valor para a vida pública e social, económica deste concello. Todo o texido asociativo ten o mesmo valor e a mesma importancia. Pero o que está claro é que hai clubes e hai asociacións que, polas súas características, pois son distintos, pero son distintos nas súas características, precisamente. E o Club Deportivo As Pontes é un clube totalmente distinto a calquer outro clube. Por unha razón, bueno, por moitas razóns, pero unha moi concreta, por exemplo, por mentar unha é, o Club Deportivo As Pontes ten unhas instalacións das que o Concello carece, por exemplo, a data de hoxe, por exemplo, e que calquer outro club carece tamén. Tenas o Clube Deportivo As Pontes, por exemplo. Esa é unha das moitas outras características, xa sin contar con que o Clube Deportivo As Pontes, por exemplo, hai 200 rapaces e rapazas, ou máis, que prácticamente funciona, non é unha escola municipal, efectivamente, pero funciona dando atención a unha población de nenos e nenas do Concello das Pontes e formación en fútbol, que prácticamente é o que fai o Concello con outras disciplinas, nas escolas municipais. En este caso, creo que o clube desarrolla unha labor moi importante. E ten tamén un primeiro equipo, claro que ten un primeiro equipo con xogadores, con adestradores, con desplazamentos, un primeiro equipo que leva o nombre das Pontes, un primeiro equipo que ten uns resultados e que está xogando nunha categoría que personalmente non son nada futbolera, non teño tampouco criterio para decir se é unha boa categoría ou mala, o descoñezo, non? Pero, bueno, en calquer caso, fai unha labor moi importante. Apuntaba Chicho, e creo que con moi bon criterio tamén, cando facía a exposición desta subvención, apelaba a historia deste clube, os anos que levaba este clube funcionando, e que é un clube insigne nas Pontes. É un clube que ao longo destes 55 anos de historia, pois é certo que antes tiña moita axuda por parte de Endesa, se chamaba Clube Deportivo Endesa, creo. Hoxe chamase Clube Deportivo As Pontes, leva o nombre das Pontes, de igual xeito que o levaba antes, porque era Clube Deportivo Endesa As Pontes. E tiña moita axuda de Endesa, como todos sabemos, e financiaba moitísimas, prácticamente todo. Non sei se todo exactamente, pero creo que prácticamente, non? E esa situación cambiou, esa situación nos últimos anos, pois virou, Endesa deixa de financiar, e o clube se encontra nunha situación realmente difícil para poder continuar desarrollando a mesma actividade nas mesmas condicións que o viña facendo con anterioridade. Os patrocinios non son suficientes, as cuotas dos socios non son suficientes, e aí o equipo directivo é cando ten que poñerse a buscar a maneira e a traballar, e perdendo moitas horas de sono seguramente, quitándolle moitas horas ás súas familias, como así non lo teñen recoñecido,
para poder levar adiante a actividade e o traballo que se viña desarrollando en todos os anos que leva funcionando o clube. A partir de aí o Concello tratou de axudarlles do mesmo xeito que lle tratastes de axudar vos cando estabades aquí gobernando. E recordo que precisamente o último ano, no ano 2007, nas eleccións, antes das eleccións, vos comprometechedes unha axuda ao clube de 80.000 euros por aquel entonces, xusto antes das eleccións. Creo que con moi bon criterio, ademais, porque se do que se trata precisamente é de fomentar o deporte entre os nenos e as nenas de As Pontes, pois, repito, subvención ben concedida tamén pola vosa parte. Pois ese é o mesmo criterio que nos continuamos a adoptar. Entendemos que este club é un clube que temos que axudar, que ten unhas características distintas ao resto de clubes, non porque desarrolle mellor ou peor traballo, senón porque ten unhas características distintas, e creo que iso entende todo o mundo, e o que tratamos é de axudarlle. Outra cousa é, cando me decides ou cando estades a comentar, que aquí o que se fai é darlle a dedo unha subvención ao clube con todas as singularidades que ten, pero son unhas singularidades que creachedes vos. Este expediente ten unhas singularidades que creachedes vos, non nos. Porque o clube, como moi ben decía Toni, sempre xustificou as subvencións. Sempre. Sempre. Outra cousa é que, conforme á lei de subvencións, de bases de subvencións, se poidan admitir como xustificantes válidos algúns deses xustificantes que presenta. Pero, repito, aquí o que se trata era un pouco de ver por que se lle dan os cartos, quedase alguén con eses cartos, van os cartos ou non para a actividade do clube. Bueno, pois creo que eso está libre de calquer sospeita. Creo que o que se trata é deso, de axudarlle a un club que está a facer un traballo moi importante, teñen que facer fronte a unhos custes e a unhos gastos de mantemento dos campos, de traballo que teñen que realizar todos os días, que antes financiaba Endesa e dende fai anos xa non se fai. E repito, sobre todo, é moi importante, non é porque poñamos os nenos por diante, é porque é así, é porque é a realidade, é porque hai 200 e pico rapaces que non entrabais a valorar en ningún caso o tratamento que a subvención lle daba ao clube ou a gestión do clube ou como se... ao pueblo das Pontes, a oportunidade de ter un equipo, un primeiro de facelo, do mesmo xeito que estamos no noso dereito de solicitalo á Diputación. Diputación ten un problema, e que normalmente, pola cantidade de traballo que ten, pois normalmente, cando se trata de cousas que ao mellor urgen, pois preferimos recurrir a outra línea de ir a un abogado ou abogada privada porque tarda moito en gestionarse este tipo de tal. Pero, efectivamente, tú decías, bueno, é que di Chicho que a experiencia, que ten en conta a experiencia, pero son habilitados nacionais igual que os interventores do Concello das Pontes, claro que sí. Moi ben che explicaba Toni que non ten nada que ver, porque, dende logo, non é un técnico interventor o que emite este informe, sino que é un técnico xurídico, é un gabinete xurídico, non é económico. Iso xa unha clara diferencia, pero é que, ademais, aínda que sexan funcionarios con habilitación nacional, aí demóstrase de que pode haber, efectivamente, distintos criterios. É que a palabra de un técnico, por moi habilitado nacional que sexa, non é palabra de Dios, sino que outros técnicos poden ter outras opinións e poden ter outros criterios perfectamente avalados tanto xurídicamente como técnicamente. E, polo tanto, como nós non somos técnicos, pois ante unha discrepancia non podemos quedarnos só ca opinión que poida ter a intervención neste caso do Concello, pero noutros casos tamén ten ocurrido coa Secretaría ou con calquer outro departamento técnico. Nada máis, creo que a postura nosa está suficientemente clara, creo que a vosa tamén. Pero a mí queda un turno de palabra. Bueno, non sei se queda un turno de palabra,
levamos debatindo con este tema 3/4 de hora, máis unha hora, con este punto en concreto. Sinto moito, pero non che vou a dar outro turno de palabra. Dame exactamente igual porque vou a facer igual. Despois tes un apartado de rogos e preguntas, se queres facer algún... Vou facer exactamente igual. En todo caso, si me gustaría que constara en acta que me retiras a palabra. Non che retiro a palabra, non che dou outro turno de palabra en este asunto. Antes comentaches que íbamos a ter o tempo que quixéramos aquí. Por eso, levamos... Entón, por que me cortas agora cando non rematei a miña intervención? Kiko, estou falando eu. Sí. Non che corto a palabra. Estouche dicindo que non che vou a dar outro turno de palabra máis por unha razón. Levamos falando, sin cortar turnos de palabra, todo o que quixéchedes. Levamos falando deste asunto en concreto unha hora e non che vou a dar máis turno de palabra. Si che queda algunha pregunta no tinteiro, procedes no uso da túa palabra en rogos e preguntas a facelo e se che contesta. O que si vamos a... Pois volves a facelas no apartado que para iso está de rogos e preguntas. Aquí, tenedes que contestalas agora. Kiko, considero, e repito, non tes turno de palabra. Si che queda algunha dúda ou palabra, pregunta concreta, non diser... Por 2011 e 2012 a esta entidade e ao mesmo tempo, dentro desa pregunta, cales son as que se prevén reclamar de 2014 e de 2015. Vale. As cantidades exactas non xas podemos dar, xa xo explicou Toni, non temos a documentación aquí, nin o coñecemos en este momento. Cando salgamos do pleno, se tes interese en sabelo, son expedientes que están inconclusos, están sin rematar, e de todas formas podes ir á intervención e lle preguntas a intervención. O cal non significa non. O cal, porque non lle podes preguntar agora, cando salgas... Seguro que o sabe. Pois probablemente non, porque non creo que teña as cantidades na mente, pero vamos a preguntar, señor interventor accidental, ten vostede na cabeza as cantidades, pode dicirlo ao micro, por favor? Non as sei. Encenda o micro, por favor. Non as sei en concreto, son unhas cantidades, pero non as sei con céntimos nin exactas. Tería que mirarlas arriba. E se pregunto eu as que son, podes meterse ou non? Repito, Kiko, cando finalizo o pleno, se queres facer algunha pregunta ao interventor, vas arriba, falas con el e que che dé eses datos. Agora non temos eses datos aquí para facilitarlos, vale? Bien, vamos a pasar... Espera, non repetías preguntas, espera unha. Eu fixen outra pregunta, que era, por que en setembro de 2015 se abren os expedientes de reintegro? Por que? Pois supoño que porque así o aconsellou a intervención deste Concello. Tampouco che pode contestar. Contestaremosche, plantexas a pregunta por escrito e che contestamos por escrito. No, pero vamos a ver. Contestamosche no próximo pleno. En este pleno non che podo contestar, Kiko, non o sei. Eso que acabas de decir é contradictorio cos informes que tiña a propia intervención, donde en anos anteriores xa vos estaba pedindo que fixerades. Vale, o descoñezo neste momento non che podo contestar. Última pregunta. Por que non se... No, van tres xa. Dúas, a outra non a seguida. Eran dúas preguntas. Por que non se lle deu a subvención do ano 2014 ao Club Deportivo As Pontes? Pois tamén pregúntalo e che contestaremos no próximo pleno. Non me contestades a nada. É que non che podo contestar porque o descoñezo neste momento. Non é información que teña aquí e polo tanto non che podo dar. Pero o concelleiro de Facenda poderá saber. O concelleiro de Facenda non ten a documentación aquí tampouco para contestarse sobre eso. Creo que esa documentación aquí, Toni. Non levo a área de deportes, Chicho non era daquela concelleiro de deportes, porque se deu, porque non se deu, eu sinceramente non me acordo, porque o único que fai cando me toca materializar o pago unha vez que están aprobadas as subvencións, pero evidentemente o órgano gestor non pertence aos departamentos. Bueno, despois destas preguntas tan importantes, tan importantísimas, vale, pero despois en turno de preguntas, pero digo que despois destas preguntas tan importantes, tan esclarecedoras para a aprobación, a votación a favor, que non me interrumpas, Kiko, por favor, que non me interrumpas. De garantir os intereses do Concello. Kiko, que non me interrumpas, que decía que estaban suficientemente garantidos. Importaría eu creo que esos datos son importantes para saber eso. Importaría che non interrumpirme? Porque xa me falar. No. Importaría che non volver a interrumpirme? Bueno, pois entón tamén quero que conste en acta, como dices tú, que te estou chamando a orden reiteradas veces, vale? E que aínda así sigues igual e que non faz caso, vale? E que además estás me interrumpindo continuamente. Bien.
Decía que despois destas preguntas tan importantes, tan esclarecedoras sobre a virtualidade deste expediente, para saber se se pode votar a favor ou en contra de concederle unha subvención avalada con un aval bancario ao Clube Deportivo As Pontes, con informes de reparo, efectivamente, un informe de reparo suspensivo da intervención deste Concello, porque, entre outras cousas, entenden que esta subvención non debería ir como unha nominativa, sino en concurrencia competitiva, cousa que queda bastante clara na Fundación da Coruña, pois nos, como grupo de goberno, imos apoiar unha vez máis o Clube Deportivo As Pontes e imos a votar a favor deste levantamento de reparo e da concesión desta subvención. Pero antes, como me estaba apuntando, e non me deixabas terminar, me estaba apuntando o secretario, como pediche que se retirara este punto da orde do día, temos que votalo, según me apunta. Entón, antes de nada, bien, pero é que non me está dicindo que xa o tiñamos que haber votado antes, pero é que non me deixou, non? Entonces, claro, é que non me deixou facelo, non me deixou plantear siquiera a votación para a retirada do punto. Entón, imos a facelo agora, sí? Ben, pois entonces imos a votar a retirada deste punto da orde do día. Votos a favor da retirada, 2 votos do BNG. Votos en contra, 9 votos do PSOE e 1 de Xuntos por As Pontes. Ben, e agora imos entonces a proceder á votación, repito, do otorgamento desta subvención, da concesión desta subvención nominativa de 200.000 euros ao Clube Deportivo As Pontes e a firma deste convenio. Votos a favor, 9 votos a favor do PSOE, 8, perdón, 8. ¿Quién falta ahora? Ah, de verdad, sí, perdón. 8 votos a favor do PSOE, votos en contra, e 3 votos en contra, 1 do Xuntos por As Pontes e 2 do BNG. Ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é aprobar a concesión dunha subvención nominativa a favor da Asociación Cultural e Recreativa Amigos da Música e do convenio de colaboración entre o Concello das Pontes de García Rodríguez e a Asociación Amigos da Música para o financiamento dunha escola de música e banda de música durante o ano 2016. Continuamos. Quen era? Sonia. Hoxe traemos aquí ao pleno, como estamos vendo, varios convenios de colaboración e as subvencións nominativas. En este caso, trátase da Asociación de Amigos da Música, que pensamos que para levar unha subvención nominativa ten que ter un carácter especial. Ese carácter especial, este equipo de goberno pensa que xa se sae, se extrapola a súa actividade do ámbito cultural, porque está a facer unha labor formativa e de educación en rapaces e maiores que están interesados en formar parte do mundo da música. A banda está chegando a todos os interesados e aos veciños do pobo e de vilas limítrofes coa nosa vila estas ferramentas para que os alumnos e os interesados poidan recibir este tipo de educación a través de concertos didácticos, como que se vai a producir mañá no Alobe, no que se van a levar os escolares a velo, o primeiro campus musical que se fixo este ano, no que viñeron rapaces de fora. Houve un intercambio cultural e social entre eses rapaces e artistas, porque a verdade é que son rapaces que durante unha semana estiveron estudando, traballando sin descanso, ao mesmo tempo que disfrutaban esa actividade, porque a verdade é que é unha actividade que a xente que a leva a cabo é porque sinta algo especial pola música. E tamén é unha formación que ve dirixida a un amplo abano da poboación e que está continuamente crecendo e cada ano está facendo novas propostas para fomentar o mundo da música na nosa vila. Para acceder a esta escola musical xa se pode formar parte a partir dos 3 anos. Actualmente ten 70 alumnos e deses 56 son menores de idade. Polo tanto, este Concello, este equipo de goberno quere facilitar e fomentar esta actividade desta asociación porque pensamos que a nivel cultural, educativo e social que se está levando a cabo é de suma importancia, tanto para os alumnados que están interesados, os alumnos que están interesados, como para o noso Concello.
Estes son os motivos polo cal pensamos que debe de recibir esta subvención nominativa. Ben, alguna intervención ao respecto? Sí. Kiko. A ver, é certo que esta tamén ten un reparo suspensivo, que tamén hai un informe da Diputación, non da mesma data, non? Creo que os pediches aparte, non? Pois o pedir primeiro un e despois outro. Sí, as datas que traen, seguro que sí, que por certo tampouco tardaron moito, pero en cuestión de 2 días estaban os informes feitos. Igual tardan máis os particulares, aqueles que hai que pagar. É certo tamén que non compartimos o criterio de intervención a respecto de singularidade, interés e demais, porque nos entendemos que as gestoras culturais así lo afirman no seu informe, hai un informe da propia entidade que di que cumplen esos requisitos e as gestoras culturais avalan que eso afirman así tamén. Logo aí discrepamos tamén do que pon o informe técnico. Decir que o informe da Diputación tampouco é clarificador en ese sentido, sigue dicindo que hai 2 aspectos, cando menos, dos informe de intervención que os avala tamén, que sería o tema da financiación ao 100% e o tema da concurrencia competitiva, iso que di o informe da Diputación, pero tamén non é menos certo que aquí non aparece ningún expediente de reintegro, polo menos nos pedímolo, nadie nos dixo que houbera, entendemos que non hai ningún expediente de reintegro e a situación é moi distinta a que estábamos falando no punto anterior, tal e como pon tamén o informe da propia Diputación. No informe da Diputación referido á subvención anterior, cando di, no obstante, en relación a la posibilidad de adoptar medidas cautelares derivadas de la existencia de expedientes de reintegro en tramitación, se encuentra prevista en el artículo 35 da Lei de Subvencións, permitiendo la suspensión del libramiento del pago. E despois di, no obstante, al margen de configurarse como una decisión no obligatoria, sino potestativa para o órgano concedente, es decir, para o Concello, e di que aí sería obligatoria, solo sería obligatoria, si existisen indicios racionais que permiten prever a imposibilidade de obter o resarcimento ou se este puidera verse frustrado ou gravemente dificultado e en especial se o perceptor fixera actos de ocultación, gravamen ou disposición de seus bens, isto non di no caso que estamos agora, di no caso anterior. Aí un pouco que falábamos da posibilidade de velar polo interés público ou non, se ese avalo cumplía ou non cumplía. Nos, en este caso, non é que estemos en contra de otorgar esta axuda. Sonia. Non teño máis que dicir, penso que levamos unha mañá xa que estamos deixando claro a nosa posición en este tipo de subvencións. As contas neste caso sempre estiveron claras, sempre estiveron perfectamente xustificadas, co cal xa din os motivos polos cales pensamos que son merecedores deste tipo de subvención e non teño moito máis que aportar. Ben, pois procedemos á votación, aclararche que os informes foron os 2 pedidos o mesmo día. Votos a favor da concesión desta subvención? En contra? Abstencións? 8 a favor do PSOE e 2 abstencións do BNG. Ben, pasamos agora ao apartado de mocións. Hai 4 mocións presentadas. A primeira delas é a moción en apoio á plataforma de vítimas do Albia 04155. Ale. Tócanos a nós, non? Ai, sí, perdón. Sí, creo. Sí, perdón. Tampouco temos ningún problema. Perdona, face da exposición da vosa moción. Non, a exposición, os feitos creo que son conocidos por todo o mundo, non ten moito sentido insistir neles, exclusivamente falar da proposta de acordo, que tampouco creemos que leve algo que ocasione dificultades para o propio goberno municipal ou para o propio pleno do Concello, dicindo que inicialmente o que se pide é dar o apoio á plataforma de vítimas do Albia,
En segundo lugar, que se reciba esa plataforma e despois solicitar ao Goberno do Estado que encarga a Comisión de Expertos e Técnicos independentes para investigar e, segundo, a apertura dunha comisión de investigación en sede parlamentaria. É o que se dice. Ben, Alén. Ben, bos días. En primeiro lugar, como non iba a ser de outra maneira, manifestar o noso apoio, lógicamente, a nosa solidaridade coas vítimas e os familiares deste accidente ferroviario do Albia. Eu creo que neste caso é imprescindible establecer as responsabilidades e exixir, aquí sí, a esa transparencia nesta investigación, porque é algo que lle corresponde ao Goberno Central, é algo que se deben saber as causas xa polo ben de todos, polos propios vítimas e familiares, pero tamén para que non volva a ocurrir nun futuro un accidente deste tipo. Por lo tanto, nós imos a votar a favor da moción, respaldando as demandas, como non, da plataforma de vítimas do accidente do Albia, e, como non, ofrecéndonos a recibilos aquí no Concello das Pontes para escoitar as súas demandas. Tenemos quórum agora. Venga. Bueno, pois entón votamos agora a inclusión primeiro a inclusión da moción. Votos a favor da inclusión? Unanimidade. E pasamos a votar a moción. Votos a favor? Unanimidade tamén. Pasamos á seguinte moción, que é sobre da romería da Fraga. Votamos a inclusión, antes de nada. Votos a favor? Kiko. Nos, analizando un pouco a situación e falando tamén que a xente este ano, un dos temas que se falau xa fai anos tamén, é certo, non? Era da posibilidade de facer outra nova ampliación dese recinto. A única opción que teríamos, tal e como está ahora mesmo, sería a fraga que hai xusto entre o encoro, a estrada que vai ao encoro da Ribeira e o paseo do Hexágono, que están ali ao lado, non? Aquela cacho de fraga onde se está edificando ahora unha parte que é a única que hai urbana, non? Urbanizable. Nos o que plantexamos é que se inicien, cando menos, conversas cos propietarios para ver se existe esa posibilidade de ampliación en esa zona e poder ampliar a fraga aí e, ademais, tendo en conta o estado no que está precisamente esa parcela. E despois, un pouco tamén, tratar de recuperar o tema do concurso de cabanas, o tema de que a xente acuda a Fraga facendo cabanas, pero cabanas tradicionais, evitando o tema dos plásticos, toldos e demais, pero que se debe facer, baixo o noso punto de vista, como unha actividade de promoción por parte do Concello, xuntándose co tecido asociativo do Concello e incluso tamén cos centros educativos. Entón, o que se pide aí é que se faigan actividades para potenciar ou para recuperar esa costume que había de construción de cabanas e, ao mesmo tempo, para incentivalo, volver a recuperar o concurso que había fai anos xa tamén desas cabanas. É o que se pide. Toni. Sí, bueno, non... Iba a decir que non temos criterio, a veces pode parecer, pero quero dicir, sobre esta moción entendemos que non é que estemos nin a favor nin en contra, además as voltas que dan as cosas, porque sempre se nos acusaba de ser a Comisión de Festas e ora hai unha moción para promover unha festa ou para potenciala ou para darlle un xiro que non nos parece nin mal nin ben, quero dicir, son cosas que hai que propoñer noutro foro, non tratar de impoñelo vía moción, non temos ningún inconveniente en tratalo en comisión e ver se hai esta posibilidade ou outras, non sei se o mellor xa na vosa época vosotros falastes coa propiedade, identificar a propiedade, ver que xiro se lle pode dar, pero entendemos que non é xeito, forma de facelo, traer aquí unha moción, ten que ser así porque o traemos sin falalo noutro foro, quero dicir, nin si nin non. Falámoslo en comisión e vemos se esta posibilidade é viable, non é viable, se xa o intentastes cando gobernabades, mirámoslo en comisión, ou retirades ou votamos en contra, pero falámoslo en comisión, ningún problema. Intermedia, non? Parece ser que o único problema é o primeiro punto, non? O primeiro punto, os outros dos non dis nada.
programar actividades, de recuperar e potenciar o concurso de cabanas, parece que non hai ningún problema. Entonces, se che parece... No, se non... O problema non teño con ningún punto, se hasta falada en conversacións, estamos ti máis tomando un café, parece medidas razonables, pero que non me parece razonable a maneira de presentalo, é dicir, pois nos vemos nunha comisión ou convocada unha comisión que temos cosas que aportar con respecto á Festa da Fraga do ano que ven. Pois mira, gustaríanos isto, ou outro, ou mira desta posibilidade, perfecto, pero isto de tratarelo como moción votádemo, non me parecen formas ni maneiras. Entonces, non hai ningún conveniente en falalo, reuniones en comisión, pois Conselleira de Cultura, eu ou quen toque, falámoslo, aportades vos ideas, aportamos en nos, iniciamos os contactos. Pero vos pido que o retire desa moción ou vamos votar en contra porque non nos parece forma de tratar este tema. Bueno, había que temos para facer propostas, unha delas é esta, non? Está presentada o día 9 de setembro, de acordo co que temos establecido de forma non escrita, desde o venres podemos xuntar, de feito estuve con algún de vos falando de outros temas, desto non se falou, non? Eu creo que podemos ter falado tamén, E insisto, para min os dous, o segundo e o terceiro, o primeiro, se queres, bueno, pode haber algún tipo de inconveniente desde o punto de vista económico, de procedimento e demais, non? Pero nosotros dous non vemos ningún tipo de problema, non? Retirar, vamos a retirar, sinto moito, porque xa nos ocorreu no pleno anterior que retiramos tamén mocións para falar e tal, falamos un día e aí quedaron, esquecímonos delas. Entón, parece que é un procedimento que non nos sirve, non? Entonces, bueno, nos vamos a manter, estamos dispostos, se queredes, a deixar o punto 1 de, bueno, pues levar a unha comisión, en lugar de iniciar o procedimento, estudiar en comisión, se queredes, non? Pero os outros dous, xa digo, non hai ningún problema con eles, como llevemos. Ben, bueno, se non a retirades, como moi ben decía Toni, vamos a proceder á votación, nos imos a votar en contra. Votos a favor? En contra? Continuamos coa seguinte, que é a moción para a creación da Comisión Informativa Especial da Adaptación da Central Térmica. Votamos... Votamos a inclusión na orde do día. Votos a favor? Queda incluída. Venga, sí. Nos entendemos que a noticia de prensa, confirmada polo propio alcalde tamén, da actuación na central para a súa transformación, adaptar a directiva, pois require da nosa parte pois de aproveitar esa ocasión e intentar sacar o maior proveito posible. Nos así o levamos manifestado xa en distintos escritos que xa enviamos tamén ao Concello e como non atopamos ninguna resposta directa, pois o que facemos é facer a proposta de constituir unha comisión informativa especial que regulamentariamente se pode facer, non habría ningún tema. O que faríamos en esa comisión precisamente é analizar as posibilidades de aproveitamento social e económico da actuación que vai a durar 4 anos, non? E decimos que debería estar presidida polo alcalde, coa mesma representación que temos no resto, e despois, eso sí, o que pediríamos é que se reunira ordinariamente con carácter semanal, é dicir, unha reunión á semana, non? Cando menos inicialmente, porque así o entendemos, non? Bueno, hai numerosas comisións neste Concello que están xa formadas, e se fan numerosas comisións informativas. Entendemos que non é necesario crear unha comisión informativa única e exclusivamente para este tema. En calquer caso, si a medida que vaya avanzando a transformación e vaya a adaptación, neste caso, non? E vayan surgindo asuntos pois que se poden tratar perfectamente comisións que xa están establecidas, sexa Comisión de Facenda, en algúns casos, a Comisión de Emprego, a de Industria, en fin, que non hai unha necesidade de crear unha comisión especial concretamente para este tema. En calquer caso, sí estaremos pendientes de como se vai desarrollando. Levar a implícito a variación da estrada que pasa por diante da central, variala, quere decir, cambiala de sitio, non? Nos creemos que ese estudo non se fai tampouco un día, ni moito menos, non?
É dicir, entendemos que estamos xa perdendo oportunidades e entendemos, además, que nos estamos poniendo nunha situación de risco importante para o Concello. A noticia é boa, a noticia foi boa, o anuncio, pero eso non quere dicir que esteña todo feito, ni moito menos. Logo, nos íbamos pola vía dunha comisión especial que nos permite traballalo axeitadamente. Se non se quere esa vía, podemos ir pola vía de xunta de portavoces que intentamos, que tampouco foi posible. Bueno, se nos quedamos en que cada comisión nos chamará, pois vamos a poder perder seguramente a visión de conxunto e xa digo, estamos perdendo xa oportunidades ou situándonos en graves riscos. Se se queren ver, que se vexan, se non, pois algún día teremos que vir a pleno e discutir cosas que non nos van discutir ou non nos vai gustar. O que estás a dicir, eu me vou a limitar o contido da moción e a moción en sí ten un punto único que di constituir a Comisión Informativa Especial de Adaptación da Central Térmica para análisis e realización de propostas que posibiliten a maior rentabilidade social, económica, etc. Repito, creo que non é necesaria a creación dunha nova comisión porque xa hai unha serie de comisións nas que teñen perfecta cabida todos estes temas que se poden tratar en esta comisión especial. Me limito, como digo, ao contido desta moción e, repito, imos a votar en contra da constitución desta comisión especial porque se poden facer as comisións tanto de Facenda como de Empleo como de Industria que se consideren necesarias e oportunas porque todas elas teñen relación coas, digamos, necesidades que poidan surxir ou coa repercusión tanto económica como social que poida ter a adaptación da térmica no ámbito do Concello das Pontes en eses puntos, empleo, turismo, económico, social, en fin. Procedemos á votación. Votos a favor? Dous do BNG. Votos en contra? Ben, pasamos á última moción, que é a moción sobre os proxectos de aplicación de tecnosolos ou solos artificiais elaborados a partir de residuos tecnosolos. Sí, Kiko. Sí, pois decir que non sei se temos que votar primeiro a inclusión. Sí, perdón, sí. Votamos a inclusión na orde do día. Votos a favor? Bueno, pues estaba dicindo que a mesma moción, a mesma proposta que se levou xa a Diputación, asignada conxuntamente polo Grupo Provincial do BNG e do PSOE, nós o que fixemos foi quitarlle os antecedentes, por aquilo de non facer a longa, ir directamente ao que nos interesa, e o que facemos é propoñer aí os acordos. Xa digo, o primeiro é o de mostrar preocupación e desconformidade coa aplicación, tal e como se está facendo a aplicación de tecnosolos nestas zonas, e sobre todo, no noso caso, pois referida á explotación mineira abandonada da minería en Goente, ese proxecto que tiña solicitado a empresa Siloga tamén, non? E o que facemos é engadirlle un segundo punto que creo que nos pode ser interesante tamén, que é solicitar á Consellería de Medio Ambiente e a Augas de Galicia pois información sobre os expedientes que se teñan aberto a esta empresa por mismo tipo de aplicacións no noso Concello dende o ano 2011. Nós temos algunha referencia, pero creo que sería interesante complementalas. Sí, por a nosa parte, evidentemente, isto é unha moción, como ben dís, o punto de acordo xa foi pactado polo Grupo Provincial do PSOE e o Grupo Provincial do BNG na Diputación. Engadídese un punto a maiores, digamos, específico deste Concello, e pola nosa parte non hai ningún inconveniente en apoiar. Ben, procedemos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade. Ben, terminada entonces a parte dispositiva, pasamos á parte de control, o apartado 9 de rogos e preguntas. Kiko. Bueno, pois eu boas tardes a todos e a todas, porque xa é hora de xantar. O meu tema é preguntarvos a primeira pregunta para cando nos... O meu tema era preguntarvos a primeira pregunta para cando vamos a cobrar o 20% do 2015. As asociacións de veciños, polo menos, que é que sei así un pouco, que me dixeron que non o verán cobrado. Pois espero que nestes días o Servicio de Intervención xa ten falado aquí en moitas ocasións, está saturado de traballo
e bueno, están con ese asunto, espero que en poucos días poidan cobrarse. Creo que está todo xa pasado e falta única exclusivamente, creo que incluso está firmado o decreto, pero non xo podo asegurar porque agora mesmo non o recordo. Eu recordo que no do Neomaño, me parece, o último, que se nos dixo que se nos iba a ingresar, unha reunión que tivemos aquí para explicarnos un pouco de xustificacións das subvencións. Correcto, nesa reunión estaba o interventor accidental, corrígeme se me equivoco, el mismo dixo, foi o que puxo os plazos, que dixo que a finales de maio e tal. Finalmente non é posible debido a esa saturación do servicio de intervención, bueno, algo que tamén se vai un pouco da nosa man, non? Recoñecemos que efectivamente é un servicio que está tremendamente cargado de traballo e, bueno, foron todo ágiles que poideron, pero efectivamente se dilatou en calquer caso. Repito, creo, pero non xo podo asegurar ao 100%, pero creo recordar que está xa firmado o decreto, así que espero que nesta semana ou na vindeira semana se procederá ao pago das cantidades do 20% restante das subvencións. Outra pregunta, case sobre o mesmo tema, o 80% que ven as bases para deste ano, pois dado que en noviembre temos que xustificar, tampouco non sabemos nin se vamos ter subvención, nin se non. Ese sí que che podo dicir que xa están en marcha o das subvencións, o das concesións das subvencións, e tamén é que xa non estaba o interventor, senón sí que lle podíamos preguntar, que ele sabe mellor que eu os plazos nos que se move para isto, pero vamos, tamén esta semana, a vindeira semana, vai aí todo entero, quero dicir. Sí, con respecto a eso, Raimundo, tamén dicirche, precisamente pola demora, como explicou a compañera Monsilva Mosteano, vamos a tratar de, si se pode, de pagar o 100%, porque pola cuantía son menos de 3.000 euros, entón a ver se podía pagar o 100%, digamos, para que non teñades que xustificar o 80% e esperar o ano que ven, senón que cobredes agora xa o 100% e podas xustificar inmediatamente. Si é posible, vamos a facer así. Outro tema que tamén me interesaba comentar, porque claro, o 20% que nos queda sempre, ou cando dades o 60% ou 40%, pois iso queda a cargo das directivas das asociacións, que eu creo que non teñen por que poñer cartas do seu bolsillo, para obras ou cousas que se faigan para todos. Tes toda a razón do mundo, pero ti imagínate, o sea, xa, se te das conta nestes últimos anos, o tema da xustificación das subvencións de todas as asociacións, tanto culturales, deportivas, veciñais, cambiouse a data límite a novembro, porque así en teoría lle queda un mes aos diferentes departamentos para fiscalizar e pasar a intervención e quedar tempo a pagar, pero que nun mes, con todas as asociacións que hai, é virtualmente imposible. Entón, o que hai que tratar de cara a vindeiros anos é, pois, nos casos que se pode pagar primeiro, tratar de agilizar o pago antes. E segundo, se se pode pagar o 100% directamente, evitaríamos ese inconveniente. Si é posible, porque en algúns casos é un tema que debe ser posible, e a intervención non pon pega ninguna, o normal era adiantarlos o 100% dos cartos, xustificades, e non queda descolgados unha parte para o que ven pasando, que vos queda un 20% colgado dun ano para outro, e normalmente casi se xunta o segundo pago do ano anterior co pago do ano seguinte. Entón, eso hai que tratar de cambiarlo e estamos neso. Bueno, outro tema era preguntarvos se sabedes ou me podedes explicar, porque realmente as carreteras da Diputación da parte norte, Somede, Freixo e de Beso, se lles bota asfalto, e as outras están aglomeradas todas a Diputación. A mí gustaría mesmo, se estuvera o alcalde, pois que me contestara ele, pero espero que algún de vos me pode facer, non? Home, todas as aglomeradas non están, a do Candedo non está, é a da Diputación, a do Pantano do pouco, que é a da Diputación. Bueno, casi todas. É dicir, Vicor, son pouco. Non quere dicir que hai que mirar por elas. Claro, é que os outros tocan sempre asfalto hasta de arriba, Sí. A verdade sea dita. Pero as abaixo tamén. Pero non a todas, que eu vexo que están todas planchadas, a maioría delas por aí. E despois xa que... Están planchados, como dís, 9 km de aglomerado, pero o resto non está. Despois preguntar tamén por lo desbroce das pistas. Que está pasando este ano, porque está case, pola maioría das parroquias, pois, sin desbrozar. Pois pasa como sempre. Non, como sempre non. Outros anos neste tempo estaba limpo, Estaba como está, pero a verdade é que hai que limpar. Eu creo que, sobre todo na miña parroquia, cando houve xuntanzas con vos, que algo se falou os veciños de pero que... na tua parroquia fai pouco que foron limpar. Ainda non está, cacho. Está un cacho. A parte, sí. Está un cacho.
de que falou os veciños foi os que máis falaron deste tema de ter limpas as pistas polo tema do lume e auga para non desfacer o xa o mal estado que teñen elas en general. Eu dou-che razón, que hai que limpar. Mira, Raimundo, coincide hoxe, informámoste, antes do pleno tuvemos unha reunión con Víctor, Carlos, o capataz e algún dos tractoristas precisamente para poñer solución. Este ano a verdade que tuvemos houve averías de maquinaria, vacacións dos operarios, hai que comprar un cabezal para desbrozar, que é fundamentalmente do que se trataba a reunión. Pero si é certo que este ano, por ese tipo de circunstancias, vamos máis atrasados que outros anos. Entonces, unha das cousas que vamos facer de aquí a final de ano é o que non temos feito cos medios propios, habrá que contratar, se se pode, unha empresa da localidade para que vaya facendo o que non temos feito cos medios propios. Despois, outra pregunta era, pois, saber para cando se amaña o troceso do Caneiro, que parece xa como se estuveran crucificados aí, por lado das casas ven amañado, por riba ven amañado, que dai un cachiño no medio que debe ser 1,5 km, aproximadamente. Ese xa está no plano ahora mismo. Non todo o traguete porque hai a pendiente que queren botar o hormigón, porque aguanta máis en caso de nevado ou en caso de helada. E a desexe? A desexe estará prevista tamén. Pero todo sabe non se pode facer. Bueno, non se poderá facer. Pero, bueno, pola parte norte seguimos un mismiño. Eu non quero estar sempre co mesmo tema, bueno, xa me parece que se está dando desprestigio ás parroquias do norte, quitándolles valor. Eso é a tua opinión. Non, quitándolles valor, se non tens un bon servicio, valorará menos a xente que ir nos axuntan os outros. Pois, a verdade é que no norte é onde máis propiedade se está vendendo. Pois pode ser, pois esa propiedade compra a alguén que lle gusta ter un bon servicio. Non. Gustalle máis ben comprar barato. Comprar barato é unha cousa, ter un bon servicio é outra. E ter un bon servicio é outra, que cambia moita cousa. Pero eu digo que ten razón. Bueno, pois alegrame moito que me días a razón. Porque a teño, claro que a teño, que sei que a teño. Pero non chega a gustar. Entonces, a mí tamén me fastidia que por ser menos veciños que esteñamos sempre castigados, porque... Pero sempre, desde fai anos, excepto cando mandou o Jaime, ou o Bloque, estuvemos sempre machacados, o norte. Hasta na luz. Oixe, na túa parroquia, nos últimos 3 anos arreglaron as pistas todas. Na túa parroquia. Bueno, é verdad. Vai mirar o dos Pedral. A ver se se arreglou. E así outras máis por aí. Vai mirar a que vai pasar por Couce Seco desde o Deveso e pasa arriba a Dorcigueira. E todas esas, Toñito. Sí, pero... E ademais, eu a ti non che podes explicar que conoces como a min. Sí. E nada máis. Me parece que... non fixen moi mal po listo que son. Non, pero Raimundo, a ver, eu podo entender ou compartir en certo sentido a sensación dos veciños dali comparados con outros parroquias. Pero podesme creer, respeto a tua opinión sin ningún problema e podo entender, pero quero deixar perfectamente claro que nin eu nin os compañeros, digamos, temos un ánimo de decir, pues vamos a aislar esta xente ou vamos a perjudicar. Simplemente que as cousas son como son e inevitablemente a hora de repartir os recursos que son limitados, pois podes pensar que se dá máis para uns sitios e menos para outros, pero ao final, ainda que só lo seña, porque as pistas do sur xa van quedando todas planchadas, chegará un momento que hai que ir por norte, que ir a non sei que. Enténdeme que non hai ningún ánimo, ninguna intención de... Alegrame moito que estías un pouco de acordo comigo, porque ti tamén tes as raíces da parte norte. Oxe, Raimundo, eu estaba no Concello cando a carretera non pasaba do Mesón. Sí, bueno. E tiba por Pereira non había. E a do Freixo chegaba ao chão do Freixo. Eso non ten nada que ver co da hora. Se se fixeron, habrá que amañalas. Pero as da tua parroquia están todas. A miña parroquia toda, que falta os Bedral, dai 9 anos que se chiquilla. A do Freixo ten un problema. E nada. A do Freixo... Nada que facer. E debatiríamos isto outros 10 anos. A parroquia do Freixo ten un... E cando se día conta o señor xa ten a casa na... A problema non poderá entrar ali. A parroquia do Freixo ten un problema moi grande, que é moi extensa e moi deshabitada. O problema é o deshabitado, sabes, que se estuvera 300 veciños xa che digo que unha rimaría de espalio. Pero iso é normal, Pero bueno. Normal, normal. Eso é o lógico, eso é o sentido común. Non é por consideración dos veciños, é por intereses
Por outros intereses. Non, é precisamente por eso, por consideración cos veciños. Lóxicamente, xa xo expliquei moitas veces, xa o falamos aquí 50.000 veces. Pero non convences nunca. Bueno, pero non pretendo convencerte, nin eso, é a verdade, non se trata de convencer ou deixar de convencer, é a verdade. Eu creo que non habrá un concejal no Concello das Pontes que podendo nas tuvera todas ben. Non me cabe na cabeza. Pero eu pregúntome, porque non hai algunha rematada por riba, por exemplo, aglomerada alguna rematada, porque hai nas de 450 metros empezadas na beira da carretera Ortigueira, a máis outra que sei e que chegou aos lugares, é nada máis. Non hai máis ninguna. E hai noutros sitios por aí que non me gusta dar nombres, que os veciños son todos maravillosos para min, e non quero dar nombres. Aprobamos un pleno aglomerado en Recemonte, en Nadal. Hasta o momento está así. Pero está aprobado. Hasta o momento está así. En somente sí que está desamañando ali un pouquiño. Sí, pero bueno, o do Bedoiral sin ir máis longe, pobre home, vamos. Está contratado, o Bedoiral está contratado. De aquí a 6 meses, de aquí a 6 meses que che digan Antonio estarán listas. Despois, evidentemente, faltarán outras, pois esas xa están, hai que retomar outras, se faz o teu traballo. Date conta, Toni, que se viviras ali e tuveras que vir o teu traballo no teu propio coche. Entendete perfectamente. Segurísimo que pensabas de outra maneira que 6 meses... Non, pero entendete perfectamente. Se eu acordome cando fixemos aquel amaño de emerxencia no Bedoiral, aquilo estaba absolutamente intransitable. Fixose o máis rápido posible para poder dar o mínimo servicio, e ainda así non está ben, pero pouco, xa sei que mellor era facer todo de golpe, pero... Agora fixos un rebaixado aí hacia o Freixo, que bueno, eso é visto e non visto, como se non se fixera nada, porque todo un bache. Ou botas por todo ou se non nada. Bueno, por a miña parte non hai máis nada desta volta. Non sei se Kiko... Sí. A ver. Eu aproveitando que estamos no pleno, e sempre soledes decir que non hai ningún problema, vou a recordar o do pleno de xullo ordinario, onde, entre outras cousas, pedimos información sobre expedientes de reposición de legalidade urbanística, pedíamos a comunicación á xerencia do catastro do desistimento da actualización de valores catastrais de 2017, pedíamos tamén á mesma Dirección Xeral do Catastro o listado de solos urbanizáveis sen determinacións de ordenación detallada ou premenorizada, é dicir, vamos a empezar a cobrar agora a contribución, vai haber xente, creo, que antes pagaba e agora non paga, que antes estaba como urbana e agora vai pasar a rústica, bueno, cando menos saber, xa non só... En calquera caso, miro e che dou a información que dou que hai. E a respecto desa obra, está ocasionando tamén que a auga vai a túrbida. E creo que está aparecendo tamén nos propios fogares, na auga de suministro do Concello, tamén aparece con esa turbidez. Entonces, nos comunicámoslo en varias ocasións, comunicámoslo tamén á Policía Local, porque o que queríamos saber é se a afección era desa obra, e en todo caso, se esa afección ten algo tamén para o tema de potabilidade ou está ocasionando algún tipo de problema de tipo ambiental, sanitario, o que seña. Non tivemos contestación, entendemos que non hai problema, pero certo que a auga do río vai túrbida non porque chover agora, sino por esas obras, directamente. Entonces, si sabíades algo, si fixeches algo con ese tema, si se pediron mostras, si se analizou, si a empresa concesionara o tema da potabilización e distribución da auga vos dixo algo, pero bueno, na miña casa aparece esa turbidez, non? Tamén. Non a mesma que leva o río, evidentemente, pero sí. Sí, meterás un escrito, creo que a finais de agosto, bueno, recordo un concretamente, no cal falabas de turbidez no río Eume, indagouse de onde podía ser, en calquera caso, o informe que meteu a policía, indo in situ todo o treito do río, no casco urbano, a esas obras que hai ahora mesmo na central non poden afectar porque son o cambio de comportas, están sendo arriba, e a causa da turbidez aqueles días, maior turbidez aqueles días, era porque se deixou de turbinar, eso do imposto secundato Endesa deixou de turbinar e abrían a válvula de fondo que se abre pouco a pouco e iso soltou un lodo que turbia a auga. Non afectou a calidade, si a turbidez, pero iso trátase, non a potabilidade da auga, ni a condición sanitaria da auga. E iso que non ten ninguna relación coa obra que están facendo.
Eso foi o que a mí se me traslada. Arriba están cambiando simplemente soportes as comportas. En calquera caso, como diz que hai un informe da Policía Local, cando seña así, agradeceríamos que nos lo comunicarades tamén. Evitamos, imagínate que non teñamos pleno e tenemos que esperar 2 meses para a resposta. Mira, e falando dun tema de legalidade urbanística e demais, nós temos constancia, polos decretos tamén, que, creo recordar, o 17 de xuño do ano pasado decretouse unha suspensión inmediata das obras que se estaban facendo na Avenida de Galicia número 91, esquina a Rúa Vicente Risco. Eso foi, como digo, 17 de xuño de 2015. O 16 de febreiro deste ano decretáchedes tamén pois un expediente de reposición de legalidade, que se axuste ás obras das condicións sinaladas e demais. Pois hai un decreto de paralización, un decreto de reposición, e nós o que estamos vendo é que se sigue con obra, de feito, ti tamén o saberás, se acondicionou o baixo, entón, se nos podías explicar un pouco desto, igual é que pedimos no seu momento acceso tamén ao expediente, non o vimos, igual é que hai algo xa dictado do que non temos nos constancia, non? No, o expediente de reposición. Hai un local comercial, o cal, bueno, a nós tamén nos tocou, sabendo que había ese decreto de suspensión, sabendo que había un decreto de reposición da legalidade, que non se teña nada feito aí, pero que en riba se sigan facendo máis cousas, bueno, pues eu creo que aí todos vivimos nas Pontes e todos o vemos, seguro que algún compañero teu sabe, non sei se xo dixo, pero seguro que sí, non? Digo, por aquelo que non se ñate imanosa esta situación. Outro tema máis, no pleno do 15 de decembro de 2015 aprobouse, creo que era o POS e o que se chamaba o PAS, unha serie de obras para acometer. Unha delas facía referencia a reparacións das estradas no Pazo, Teixedelos, Casa do Vento, en Mazcorto e o Carballal. Nós fixemos unha advertencia aquí de que probablemente se estivera actuando ou propoñendo actuar en propiedade privada, advertencia que foi recollida, e o 2 de marzo de 2016, no outro pleno de aquí, o que fixemos foi aprobar un decreto que estaba feito anteriormente, donde modificaba ese proxecto e precisamente se quitaba esa parte. Bueno, o certo que a actuación está feita, e a actuación está feita observando tamén esa parte que se quitara. Entón era por se nos podíades aclarar un pouco eso. Pois ese caso particular negociou no paisano da empresa, do cruce que hai do camiño co monte para arriba. Nosotros eu entereime cando iso o tiña feito, e el negociou co director da empresa, non temos nada que ver. Pero e hai autorización para facer esa actuación? A autorización solicitou no Concello. Sí? Sí. Seguro, non? Seguro. Vale. E é a única parte privada que se acometeu, ou hai máis parte afectada tamén? Porque ali sabedes que houbera conflictos en esa zona. Estuvemos cos dueños porque di que non debía de chegar ao aglomerado dos Miltos, pero na parte de baixo. Nosotros, normalmente, cando vai unha empresa a facer algo, o ingeniero dille que aproveite todo o espacio que hai. Ele asegura que iso é por medio metro, pero creo que vamos a arreglar. Que se queixa por medio metro, dices? Sí, por medio metro por 5 de largo. O sea que o Concello meteuse nunha propiedade privada aí... Bueno, non se meteu, eso non está claro. Tin eles que se meteu, porque se chegou aos Miltos co aglomerado. Pero estuvemos cos dueños e eu creo que vamos a arreglar. Bueno, aí pediríamos en todo caso, que se podemos ter alguna comisión, tamén nos aclaredes con documentación, ver un pouco o que hai aí. Nós estamos interesados en saber eso, porque, xa digo, a nós choconos un pouco a situación, modificas o proxecto, despois actúase da mesma maneira. Se me dis que é un investimento privado, vale, pois será un investimento privado que coincide con a parte pública, non? Non, pero é que hai unha razón para iso. Se ti cerca da tua casa se falta un cacho e están as máquinas cerca, salse moito máis barato que se ten que as máquinas ali. Sí, evidentemente, eso é lógico, non? Pero quero dicir que o que se está vendo é unha actuación municipal, non? E tamén entenderás con nós que se a vamos a visitar tamén choca un pouco eso. Nós non sabemos se é unha inversión privada, pero bueno, vendo como foi o desenvolvemento de todo este proxecto, ao final resulta que aparece todo o que xa estaba previsto inicialmente. Se me dis agora que unha parte... Pero no proxecto non aparece, eso foi un acordo. No,
A ver, Torito, digo que no primeiro proxecto que presentaches aquí en decembro de 2015 sí aparecía, aparecía hasta ali. Despois modifícase e agora actúase no seu conxunto, diz, non é o Concello quen está actuando. Bueno, pues nos quedámonos con esa información que nos das. Mira, por ser breves, é dicir, aquí naquel proxecto é obvio que se cometeu un error material, que se corrigiu no plano gráficamente, e o que se está dicindo Toñito, e eu estou seguro que é así, que o Concello non actúa en propiedade privada. Se despois o particular negociou ou tratou coa empresa que estaba por ali coas máquinas, pois, oye, nosotros aí o Concello non ten nada que decir. Non sei a información que estábamos pedindo, nada máis, se decides que está comprobado, pues nos quedámonos con eso, punto, nada máis. Mira, e unha última pregunta xa para rematar. Nos decretos que diche desconta hai un que é o 7D do 7 do 9, e que é, pois, un cumprimento que se ten a nivel legal sobre facer unha proxección de ingresos, gastos para o ano que ven, para o 2017, no que teñamos. Entón, vos aquí, a previsión que facedes é que no tema de impostos directos e indirectos se vai a aumentar, pasamos de 9.900.000 a 10 millóns e pico de euros, que ese aumento aparece no imposto sobre actividades económicas, onde pasaríamos 10.000 euros, aumentarían, e despois aparece tamén nos vehículos de tracción mecánica de 624.000 a 625.000, e na parte do imposto das plusvalías, que se mantén, pero fundamentalmente no imposto de construccións e instalacións de obras, donde de 100.000 pasaríamos a 200.000. Podesme comentar algo desto? Non, podes contar, non sei se é moi claro ou menos claro, pero é unha obriga legal que nos impón o Ministerio desde hai un par de anos ou tres, no que sinceramente non perdemos demasiado tempo. O sea que isto é aleatorio. Non é que seña aleatorio, pero quero dicir que non perdemos demasiado tempo. Non nos gusta traballar demasiado, bastante traballo temos nos departamentos de intervención e secretaría, contratación, como para encima estar traballando con o Ministerio. Dalle, digamos, a importancia xusta. Pero decir, entonces, que ese aumento que hai no inicio, no imposto de construccións, de 100.000 pasar a 200.000, non nos debe de preocupar, non? Porque a previsión para 2017 debería de ser moi superior, non? Un poquinho superior. Un poquinho nada máis. Se todo vai segundo previsto... Sí, home, sí, pero hasta que este proxecto presentado, a cuantía e tal, non podemos facer unha tabla rasa, pois, en base ao que di en prensa, facer o 2,8 e ver que sale. Remítome un pouco á moción anterior, que non vai a ser que estedes contando xa con bonificacións e demais, non? Tamén. Entonces, bueno, sería máis grave. E hai unha parte que non entendo, e era por se me podías explicar tamén. Hai na parte de ingresos financeiros, estimación de dereitos recoñecidos netos en euros, na parte do capítulo 9, ingresos por pasivos financeiros, pasamos de cero a 352.775. Vouche a ser máis sincero ainda. Sabes que ese decreto non firmou eu, a mí pasaronme e non me tomei nin a molestia de lerlo porque se che digo dalle unha importancia moi relativa. Bueno, en calquera caso tampouco sabes de que poden ser esos ingresos por pasivos financeiros. Non teño ni idea. Xa che digo que non leí ningún documento porque xa che digo, esa é a importancia que creo. 300 e pico mil euros de diferencia, non? 352. Sí, pero quero dicir que sí, podemos facer chanzas, coñas, e a ver onde sacamos todo eso, pero é que eso non vale absolutamente para nada. Non quero ser ainda máis claro. Bueno, si non nos... É o que che expliquei moitas veces. Hai un montón de traballo que temos que facer para outras administracións que a nosotros non nos sirven absolutamente para nada, que non nos dan máis información, non nos axudan a unha mellor levanza da organización diaria do Concello e que non que nos dan é traballo. Entonces, cando estas cousas son así e non nos sirven para nada, pois damoslle a importancia xusta. Se che digo, eu tuve en conocimento, a miña interventora modeu, preguntei para que era, sei para que non ten a maior importancia. Mira. Nada máis. Vale, pois moitas gracias a todos.